Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa do Radar, benvidos ao programa número... Xa o vedes no título, porque pa que dicir números cando o número é algo relativo. Está parpadeando un pouco esta luz, porque teño un fogo que está fallando, non pasa nada, da igual. Me estás vendo así parpadeantes, non pasa nada porque o importante é a que necesides saber agora mismo en pantalla. Eles son Exeria, non están todos, pero sí que son todos os que están, non están todos os que son. Vamos a falar agora con eles. Unha banda a cal eu tive a oportunidade de ver en directo no 13 Roéis, cun tempo un pouco raruno, estaba así o día de temporal, estaban poñéndoles así cara de... Estaba un pouco así o asunto. Eu teño que dicir que estaba morto de carallos, eu estaba mortísimo da noite anterior, polo que sexa, porque os festivales teñen estas cousas, eu estaba morto, fixen todo o posible para levantarme e fun a velos actuar, quedei contento, quedei moi ocioso, moi feliz de velos en directo. Teño ganas de poder velos en sala, creo que en sala gaña moitísimo máis, pero sobre o 13 Roéis, sobre quenes son Exeria, sobre o pasado, presente e o futuro, imos a falar con eles, xa os sei de saber en pantalla. Que tal, como estamos, rapaces? Moi boas. Hola, ¿qué Hola, ¿qué tal? tal? Boas. Encantados de estar aquí. Gracias, Dani. Encantados, joder, levamos xa tempiño, xa uns cuantos meses falando de conversa, que sí que non, tal, aí, deixando a cousa no aire, e por fin estamos aquí falando, por fin estamos aquí nesta conversa que, joder, parecía que non vai chegar, pero chegou. Sí, bueno, al final las agendas de cada uno, pues hay que... Cando hai vontade, ao final consigues. É que, ao final, oye, deixémoslle claro a xente dúas cousas, porque eu creo que vos da música non vivides, me dá que ricos pola música non sodes, eu tampouco... Económicamente no. Ahora a nivel... Ah, no, ricos somos pola música, no. Claro, Por outras cousas. claro, ai. E eu tampouco, o sea, todos temos os nosos traballos, as nosas outras cousas, e ao final todo o que se fai por hobby é complicado de poder cuadrar e de poder facer, pero bueno, ao final conseguimos e ni tan mal porque cando esta conversa vai a salir xa vai pasar un tempiño do último lanzamento que fixeche, desde o último videoclip que está publicado, pero neste momento para min o vosso videoclip, aínda que non ten exactamente que ver co que vou dicir, pero ten relación. Ahora ides explicar, porque me estou explicando fatal, o sea, ides entender. Porque o videoclip é da canción Neno, se non me equivoco, vale, e eu son do Deportivo, e agora, nestes días que estamos grabando esta conversa, Lucas Pérez, o Neno, anunciou a súa despedida, entón, mira, ao final, casualmente, pois, algo ten que ver... Non. Ou non, o mellor está feita a posta. Igual pode ser tamén, igual falachedes aí e dixeches, oye, vamos a publicar isto, e dixo el, vale, pois me despido así que a xente busque Neno e aparezca o videoclip. Claro. Bien, vamos a poñer un pouco en contexto a xente, sobre todo avisar a xente que veña da vosa parte, que non me coñeza, alguén que este por aquí, que aparezca neste vídeo aquí en YouTube ou en Spotify, onde tamén se están publicando as conversas, que non me coñeza, que non espera aquí unha conversa destas con orden, como vos decía vos fora de grabación, con orden, ninguna lógica exacta. Aquí vamos a empezar por lo principio, vamos a ir cara ao final, vamos a ir falando como se estivésemos nun bar, basicamente. Entón, que a xente sepa que isto é como la revuelta, pero la revuelta mal, porque se aquelo non ten orden, pois isto ten peor orden. Pero, sí que dentro do desorden que hai, poñer un pouco en contexto para quenes non vos coñeza, para quen veña da miña parte, ou como digo, acaba aquí no vídeo sen saber por qué. É unha pregunta que odio, vale? O sea, esta pregunta que vos vou facer é das que tento evitar, pero vou non facer neste caso porque bueno, ao final, os que vides por primeira vez a canles sí que ten un pouco máis lugar. Que é Exeria? Quenes sodes vos? No fondo. Sí, joder, ¿qué somos? A ver, Pois nada, somos unha banda de xénero indeterminado, de xénero fluido. Gustaríame... Sí, totalmente. Mira que levo anos tocando e dáseme fatal etiquetar sempre o que facemos en infinidade de bandas e tal. Empezamos coa idea de ser unha banda grunge en galego, sendo moi difícil tamén definir o que é o grunge.
se é un xénero musical en realidad, se é un movimento cultural dun lugar e un sitio, se pode facer grunge máis alá de certas fronteiras. Pero bueno, empezamos iso durante a pandemia, pois somos músicos que nos coñecemos desde fai moito tempo, que do mismo pobo, que xa tivemos moitas bandas ao redor ao longo do tempo. En pandemia, pois, claro, quedamos sin nada. Eu e Diego, batería, tiñamos unha banda tributo a Nirvana, e un pouco dai a miña idea de xuntar a estes camándulas para facer algo similar, pero propio. Miño daqui, cal foi o teu último proxecto antes de Seria? Antes de Xeriamet, que foi o meu grupo desde de adolescencia ata a universidade, bueno, un pouco máis alá. Entón estaba aí tamén orfo de proxectos musicais, por así decirlo. E, bueno, cando se deu a ocasión, contactaron conmigo, non fomos o cantante original, ¿no? Por así decirlo. No, non empecé. Pero bueno, pero a partir de un tempo sí que entre eu e bueno, como dice Miguel, desde o noso inicio, a verdade é que fomos... Bueno, a medida que iban surxindo as cancións, xa se veía que había moitos camiños para aí abertos, moita variedade. Si, ao final, como que cada un dos catro temos confluencias, pero gustos bastante variados. Entón, eu penso que, aínda que as cancións o compositor é Martín, ten moito en conta iso. Fíxase moito no que nos vai a cada un, e ao final, despois, dándolle forma no local e tal, pois cada un aporta un pouco que lle sae ese día. E quedan cousas, pois, bueno, que algunhas máis simples, outras máis complejas, pero bueno. En definitiva, somos unha banda de música, de xente que o pasa moi ben, que temos a sorte de que somos amigos, que pasamos moi ben facendo de todo, vivindo aventuras, buscando o noso son continuamente. E que dicía precisamente que odio un pouco esta pregunta pola vosa resposta, é dicir, no sentido de... Gracias. No, o sea... Está moi ben, está ben. No, porque realmente vos dices a resposta que é o habitual realmente neste tipo de pregunta, que é o feito de, claro, etiquetas. Como vos etiqueta ahora mismo unha banda? Sobre todo as bandas mal chamadas moitas veces emerxentes, as bandas que estades comezando, que estás dando os primeiros pasos, que estades, bueno, dándovos a coñecer, porque claro, o que dicías ti agora mismo, non? As bandas normalmente suelen aparecer cunha idea de vamos a facer este tipo de música, vamos a facer isto, pero despois sempre hai unha evolución natural porque o público demanda algo, porque a xente que forma a banda tedes diferentes gustos, e é moi raro, eu creo que é moi raro, sobre todo no mundo actual agora mismo, que unha banda que comeza cun estilo se manteña 100% con ese estilo nos primeiros anos, porque ao final o que dicías ti, estás buscando o vosso sonido e ao final pois se notan as influencias, se notan o que ides escoitando ou o que ides facendo no estudio, non? Que tampouco estás no punto no que podedes probar e podedes tamén experimentar. Sí, bueno, incluso eu diría que incluso os grupos que levan xa moitos anos consolidados, cada novo álbum que sacan, non todos, pero bueno, hai moitos exemplos que se fala de unha evolución, non? Buscan novos estilos e tal, entón, bueno, estou de acordo en que é moi difícil ao final acabar facendo sempre algo moi encadrado, por así decirlo, nun estilo. E sobre todo porque ao final, un pouco que dicíamos ao principio, non? Eu dicía medio en coña, medio en serio, temos os nosos traballos, temos as nosas vidas, non somos ricos, nin vos nin eu polo que facemos, e ao final o importante é facer o que vos apetece, o que vos enche e o que vos gusta nese momento, non? Porque tampouco, eu imagino, non sei, se agora dentro duns anos enchedes salas de miles de personas ou des aí ultra famosos, a xente lle mola algo concreto, pois igual decides, pois hai que tirar por aquí, si ou si, porque o que lle mola a xente. Agora, tamén un pouco a parte boa do momento no que estades, no momento no que están un 90% de grupos, é a posibilidade de,
oye, pois vamos a facer o que queremos nós e despois saber ao público como reacciona e oxalá lle guste, non ter esa cousa de, se nos subimos ao escenario, que sexa para facer algo que nos gusta. Mm. Sí, sí, iso é prioritario. Obviamente, agradecemos mogollón, o sea, cando que a todos nos pasou que tocamos a veces para unha persoa, ou para dúas, ou para media. Merece o mismo respeto, Sí, sí, sí. que o mismo traballo, eu dou todo de verdad. Pero sí que é innegable que cando unha sala está chea, ese feedback, ese ambiente fai que o fagas moito mellor. Ao final, entón sí que tes en conta os gustos da xente, sí que tes en conta o que funciona máis ou menos, sempre dentro do teu rango. Sí que é verdad que, bueno, nos quero creer que para nós iso é, bueno, non secundario, pero non prioritario. O ideal é facer o que nos gusta, tamén pásalo ben. Hai un montón de temas que nos gustaron durante un tempo e nos cansamos. E agora, por exemplo, estamos nun momento no que estamos traballando en moito tema novo, Sí. facendo moito, bueno, cousiñas por aí que xa iremos contando. Sí, ademais, é o que distí, agora mesmo temos a vantaxe ou a condición, vamos, de que é unha afición, non é un negocio para nós. Claro, non podo falar se chega o día, non, de que sexa un negocio e as nosas a nosa economía, o que sexa, depende disto, pois, claro, non vou falar de máis, non sei. Pero, bueno, pero en principio agora, o que dice Miguel, o primeiro é, xa que o facemos porque, xa que somos nós os que facemos o esforzo por ir a ensayar, por ir a tocar ao Quinto Pino, etcétera, pois, polo menos facer o que nos gusta, non? Se pasalo ben, non? Eso teño que facer reggaetón, fago. Pero quero monetizar. Claro, Vale. é que... O sea, eu teño un precio para todo, para todo. Non te vou dicir, no, jamás, no, jamás. O sea, se dá cartos, oye. Sí, se dá cartos, entón, iso. Non estamos pechados a nada, iso que sepa a xente, vale? Se lle encaixamos en un proxecto así... É que é unha cousa moi clara tamén, non? O feito, por exemplo, agora se hai moitos memes con xente como Fito Fittipaldi, que se me ven agora mente de todas as canciones son iguales. Claro, e eu penso na mente dese señor que eu, como persona que non sei compoñer ni sei tocar ningún instrumento, que non podo dar leccións a nadie. Pero eu penso na mente dese señor e digo, joder, se eu fago todas as cancións máis ou menos iguales, se todas as cancións siguen un patrón e funcionan, eu penso e digo, ahora mismo, no momento no que vivo solo da miña música e gaño moitos cartos, eu digo, pois para que vou experimentar se xa con isto sei que funciona? Pois para diante, non? Tamén é, joder, é entendible, por eso dicías ahora, non temos, Sí. No futuro pode ser, oye, pois porque pode estar claro. Sí, creo que hai que ter moito cuidado a hora de facer da túa paixón o teu traballo, Xa. o teu sustento. Creo que tes que ter moito cuidado. Non sei se a mí me gustaría. Non sei se o ideal quizáis non sei xa ter un sustento que che valga, pero que non te apasione, para que a paixón sexa máis pura. Porque ao final é que distís, se dependemos diso, vas facer concesións, 100%, todo o mundo as fai. Eu non condeno, pois iso, o que distí, o que fai Fito, ten lógica. O sea, ten toda a lógica do mundo, como industria, como cadea de montaxe, se me apuras, como produto. Sí, ahora, será o que al máis lle gusta? Ti crees? Pois eu creo que posiblemente, seguramente non, eu seguramente moitas das cancións eu creo que as odia. Como moita xente que leva moitos anos tocando unhas cancións e di, que mierda estoy tocando, pero lo que funciona, pues es lo que hai. Claro. Sí, bueno, igual, non sei se odiar, pero supoño que hai algún que xa está cansado, ele calquera grupo, supoño que terán a mítica, non? Que levamos 20 anos tocando esta canción. E despois é unha cousa que... Algún menos xa nos pasa con algunha canción que levamos tocando 2 anos. Sí, como para estar 20 anos, non? Ca mesma. Total. E depois é outra cousa que tamén agora no momento no que estamos grabando isto, non sei se lichedes unha entrevista co grupo Viva Belgrado, que teñen un discazo publicado ano pasado, para min un dos mellores discos que hai no ámbito estatal en España de rock, que facían unha entrevista e dicían que o ano pasado fixeron 55 concertos, moitos deles en sitios como a Hostia de Peña, concertos moi cheos, e dicían que 55 concertos
que non lles chega para vivir solo da música e que tampouco cumplen os requisitos para poder cobrar o paro. Ostras. Co cal, un pensa eso e di, hostia, unha banda que está en moitos sitios xa, que empeza a ter un nome, que ten unha gira da hostia, non vive desto como para venderse a un, xa de primeiras, non? Como para non facer o que se quere, non? De, joder, co jodido que vivir da música, Xa. cuidado eso, É Sí, pois complicado. é verdad que non coñecía esa entrevista, si coñezo o grupo. E non sei, claro, non sei ata que punto non coñezo personalmente, non, a ningún destes artistas que como para saber en que punto da súa trayectoria poderon permitirse, non, deixar os seus traballos o que fose ser 100% a música. A verdade que supoño que hai ten que ver un punto intermedio que é moi duro, non? Porque tes o que estabas dicindo, bueno, un montón de concertos ao ano e incluso se xiras por todo o país, pois vas a ter que estar viaxando e tal, pero a vez compaxinalo con outro traballo que te dá para vivir ten que ser bastante jodido. Mira, volvamos ao voso orixe. Volvamos a ese momento no que se forma o grupo, esos primeiros ensaios, esas primeiras composicións. Como lembrades esa época? Claro, bueno, eu iso, estaba con Diego Martín e con Javi Amandi, que foi o primeiro cantante. Tíamos unha banda de stoner que se chamaba Gravesen, era o noso, eu era o baixista e ele era o noso cantante. Bueno, coñecino aí. A miña idea foi reclutar, eu quería volver a facer. Durante a pandemia tiven así un pequeno baixón e en parte foi por isto, foi por deixar de facer música. Entón dábame igual o que. A idea era iso, era facer grunge, facer ruido, pero iso. Nada, xuntámonos, temos a sorte de que Martín Alfaya ten unha carpeta no ordenador con 200 temas producidos na casa. Entón, é moi fácil, porque chegas, trae os temas, escollemos un e o preparamos. É moi guai, a verdade que foi revitalizante, o sea, moi ben. Temos a sorte de traballar, o sea, vou non repetir moitas veces, pero queda maior sorte que temos de traballar amigos, de pasalo moi ben xuntos, de que non sexa un traballo ir a ensayar ou unha fin de enteira recorrer toda Galicia para perder cartos. E así que iso compense. Está moi guai. E nada, por desgracia, Javi tivonos que deixar, solo fixo un concerto con nós, creo. E a Mateo tamén o coñezo de toda a vida, era unha fichaxe espectacular que nunca pensei que aceptara, pero aceptou, o moi ignorante. Entón, pois nada. Ahora está metido, non o pode ser. O pillaches nun momento que as defensas baixas e aceptou e non sabía nin o que aceptaba, non? Sí, el firmou. No, a ver, que eu, claro, o grunge non é o meu estilo predilecto, non? Entón, claro, cando me dixeron, bueno, a ver, que tal? Como eu coñecía a Miguel, bueno, xa éramos amigos de aí moito tempo, e coñecía, aínda que non tanto, a Diego e a Martín tamén, pois de primeiras dixe, bueno, porque non, vou probar e tal. Bueno, non sei, pareceu moi divertido, eles quedaron contentos, e, bueno, ao final, pouco a pouco, xa fun modelando un pouco máis se xera o meu gusto. O cabrón viu, ten un talento da hostia este, tío. O cabrón viu sen preparar as cancións e dixo, dame un segundo. Saiu afora 2 minutos, entrou e xa os clavaba. O sea, sí. Mais ou menos ou non? Non sei. Que asco desa xente, A verdade que bastante. Pero bueno, guai. Porque o teu estilo cal é? O sea, cal é o teu... Ou cal era o teu estilo un pouco máis predilecto a hora de tocar? Bueno, non só de tocar, pero o sea, a min a música que máis me gusta é, pois, desde, por exemplo, Arctic Monkeys, Coldplay, nacional, pois, Vetusta Morla, por exemplo, Xoel López, sabes, algo moito máis Moito máis distinto, desde logo. popero, sabes? Indie en xeral. Sí, indie, etcétera. Claro, sí, Nirvana todo o mundo coñece, sobre todo as máis míticas e tal, pero claro, eu nunca me puxera a escoitar Alice in Chains, por exemplo, ou Soundgarden ou Audioslave, que agora sí que desde que entrei, pois xa me puxen eu por curiosidade, por un pouco de saber un pouco de onde beben, a escoitalo, nada, a verdade que, bueno,
guai, gusta. Claro, é que ao final tamén a veces pensamos non que parece obligatorio ser ointe dun xénero para poder tocalo e moitas veces tampouco é tan necesario, non? Ao final, se escoitas, imagino que ten que axudar, pero o feito é aprender e saber o que tocas e entender o que estás a tocar, non? Tampouco non é como... Non facedes ese examen vos para entrar nunha banda de... No, se non escoitas grunge, se non escoitas rock, se non escoitas indie, non podes vir a tocar. No, xa, claro. Pero se o mellor o grunge como tal, de decir, obsesionado con esas bandas, sobre todo a Alice in Chains que me gusta moito, son eu. O sea, Mateos é máis indie, Martín é moito máis pop rock, Diego tamén gusta moitas cosas, pero diría que máis stonero, experimental e tal. Ao final, unha cousa que fai Mateo moi guai, ou que facemos todos, pero creo que Mateo fai moi ben, el levar todo iso ao seu terreo. El expándese hacia o xénero que non coñece, pero tamén o leva moito a el. Entón, ao final sae outra cousa. Pareceme maravilloso o proceso, porque nesa aproximación de 4 persoas á vez, desde o seu lugar de confort a onde confluimos, pois sae unha cousa que non esperábamos nunca. É o máis divertido, eu penso que iso. Claro, é que enriquece. Ao final, eu cando falamos isto nas conversas ou falo fora de conversas con xente de outros grupos, o feito de ter que cada membro sexa distinto, xa non só en gustos musicales, senón tamén en forma de vida ou en forma de ver X cousas, axuda a que se pode enriquecer todo, non? Porque ao final, a hora de compoñer e de tentar ter unha identidade dentro dun estilo, non, pero ter unha identidade, o feito de que o baixista, o batera, o guitarra, ou incluso o cantante, quen sexa, teña un gusto por algo, axuda ao que dicías ti, non, a darlle un pouco unha identidade, un toque distinto á canción e que sexa como, joder, pois isto o podemos etiquetar como isto, como X género, pero escoitas a liña do baixo e dis ti, joder, esta liña do baixo se acerca máis ao indie, non? Que pode pasar. Eso está guai tamén, realmente. Sí, sí, e sobre todo tamén como músico mola moito que evolucionas máis rápido ou incluso exploras terreos que de outro modo non farías ou tardarías máis, porque os teus compañeros te achegan a iso. Eu con Martín teño un xogo que me encanta que é facer listas de Spotify para él. Ainda fai nada, unha das miñas bandas favoritas que bueno, quedei en blanco ahora. Hostia, pues igual tan favorita non é. Black Sabbath, nada coñecida. Pois el nunca lle deu por aí e tal, entón eu facer unha lista para un amigo dunha banda que adoro tal, entón foi o último que lle fixen e tal. Facemos un pouco iso, digo, tamén me ten descuberto unhas bandazas da hostia, casi todas australianas, non sei por qué. É un pouco así, e ti tamén, Martín tamén, xa vos digo, xa, iso temos moita sorte tamén. É que mola tamén ter un pouco a mente aberta, non? Sí, totalmente. Eu digo que non hai artista ata agora, digo de todos os xéneros, ainda que me avergonce, que non teña algún tema que diga, oye, está guapo, pero desde Rosalía hasta bueno, quizás non calquera, pero pode ser, quizás non explorei, pero o yo exploro seguro que ten algún tema. Digo unha cousa, exploras o disco, e isto sei que hai algún amigo meu que me ve estas conversas que vai dicir, te estás pasando. Non, si exploras o último disco de Bad Bunny, e sobre todo, si exploras a evolución de Bad Bunny do primeiro disco ao de agora, máis alá de que sexa un género que escoites todos os días ou non. O último disco, por exemplo, os sonidos que está levando da súa terra a que escoitemos todos en todo o mundo e da forma na que o leva, a mí me parece absolutamente brillante. Non é un disco que eu escoitarei todos os días, pero sí que hai cousa que diste, hostia. No, pero pode aportar, xa te digo, seguro que sí. O fallo será, pois iso, que non, claro, o que menos me atrae exploro o menos, non? Pero quen sabe. Eu xusto iba a mencionarlo porque eu fixen ese exercicio de, vale, bueno, escoitar, nunca escoitar de forma activa. Obviamente é imposible escapar porque, escoitalo de rebote, non? Pero xa nas historias da xente en Instagram ou demais, sí, sempre cando saes, etc. Pero bueno, dixe, vale, sacou este disco e tal, vou facer bueno, por que non? O exercicio de escoitalo. É certo que hai algún tema que, bueno, varios temas que dices ti, que os ritmos tal, e que me gusta. Incluso atendendo as letras,
como cantante, bueno, non é o favorito, pero como letrista tamén creo que está ben. Eu non coñezo a ningún outro que cante bostezando, por exemplo. O sea, é algo único. No, oye, que fora Quen canta coñas. bostezando? Non sei. No, Ese home. e despois hai unha cousa que a mí me flipa del e da música, o sea, falamos antes de ter unha etiqueta, non? De ter unha seña. Se un escoita os seus discos, o segundo disco, por exemplo, é un reggaetón máis, iba a decir, non sei se puro, pero cunhas letras un pouco máis as típicas, que van un pouco casi máis machistas, casi máis dese palo. Estes son letras un pouco máis comprometidas, un pouco máis da realidade de Puerto Rico, un pouco máis da realidade da súa vida, da súa xuventude, da xente que o rodea. O primeiro ten outro estilo, e me flipa a min máis alá de outra cousa, non? De que digas, hostia, pois a forma na que canta, o estilo en xeral que fai, pero joder, son tres discos completamente distintos. E el, por exemplo, o anterior disco que foi a puta hostia en canto a números e canto a repercusión, e agora escapa dese reggaetón máis comercial e fai unha cousa como esta e diste, joder, pois para min é de admirar que faga algo un pouco máis distinto ao que facía, diste, oye, pois guai. E é unha cousa guapa tamén, non? Que, joder, te podemos dar un estilo único, decir, pois eu escoito rock, pero valorar o que fan outros artistas, aínda que non sexa a música que escoito, non? Porque ao final todo ten, se algo funciona, hai algo aí que ten, sexa o que sexa, pero hai algo sempre. E recoñecelo Claro, non te fai menos fan da música. No, que va. Desprecialo de entrada, cousa que eu facía fai anos. O sea, de adolescente eu escuitaba 4 bandas. Se me apuras, con 15 anos, todo que non fora System of a Down, Linkin Park e Limp Bizkit non entraba, non? Entón, iso é unha pena, iso é unha desgracia, porque como, o sea, é o que distí, se te abres, escuitas todo, pode che gustar ou non, pero non perdes nada. Ahora que mo dis, fareino, o sea, fareino e digo o que me parece. Parece moi interesante. O que decías ti ahora de Bad Bunny, que poida huir un pouco dese éxito, diso que funciona tan ben, eu penso que xa antes falábamos de dúas zonas, non? Da zona na que ti eres unha puta merda e podes facer o que queiras, na zona na que xa lle interesas a xente e te este vender, e despois da zona de puta madre na que está el, que podes volver ao inicio. Sí, que tampouco, lógicamente, el non vai perder unha cantidad de tocha de fans como para que empece a ser pop agora mismo. Entón, supoño que é unha zona que un pouco volve a primeira, sí, ¿no? Esa zona de vale, se fago algo e non funciona, da igual, porque teño todo o anterior que sí que funciona igual, sí, e non pasa nada. É un pouco o exemplo de outro artista moi distinto a Bad Bunny, como é Melendi, que Melendi, as súas primeiras cancións eran de temática de outro... Hostia. Bueno, creo que estou matando hoxe un pouco, non? Coñeces o sketch de Pantomima Full dos todos os Melendis, que teñen como un rollo de que hai varios Melendis que existen, non? Un plano de existencia, o Melendi Rastas por renta, o Melendi Cachas, o Melendi Sensible... Sí. Pues, bueno, por lo menos intenta, joder. No, pero ao final, el agora, de repente, despois de ter esa época máis sensible, esa época máis romántica, esa época máis tirando incluso a música ou a sonidos un pouco máis de cara a Sudamérica, agora de repente fixo a gira volvendo aos inicios, recuperando temas que non cantaba porque dicía que non, que lle recordaba unha época non sei que, volveu a cantar os temas de Porreta, os temas deses primeiros discos, e a gira, joder, aquí na Coruña, por exemplo, non encheu mes Coliseums porque non quixo ou non puido facer máis datas, pero fixo como 4 Coliseums aquí na Coruña, que é unha puta pasada. E ao final é un pouco de vas cara un lado, vas perdendo X fans, pois a tempo de volver para atrás estás, unha vez que xa tes unha discografía e un éxito. Isto tamén é verdade o que dicías ti. Non lle quita ninguén. Mira, volvendo novamente a vos, isto está sendo un pouco, non, un pouco serio, un pouco outra xente. Un pouco Melendi, un pouco Bad Bunny. Así para que a xente diga, bueno, vamos vendo. Dicíamos os primeiros ensaios, esos primeiros momentos. Como foi eses primeiros concertos? Ese primeiro concerto co cantante que xa non está con vos, pero xa ca formación actual. Como foi esas primeiras veces de subirse a un escenario e presentar o proxecto? Moi divertido. Eu, claro, eu xa non me poño nervioso, a verdad. Non é que lle quite valor.
É que de verdad, durante os anos eu cheguei a estar en 7 bandas a vez. Entón, eu recordo que o meu primer concerto foi nun concurso de bandas no Rock in Rio T, aquí en Ponteareas. Cunha banda tributo que tiñamos a bandas sonoras de Tarantino. Hostia. E facíamos un pouco así de teatrillo e tal, estaba guai. Eu recordo potar antes de sair. Eu recordo seguir potando os seguintes concertos antes de sair. Durante 20 ou 30 máis. O sea, costoume tal. Agora dirás ti, melloraches moito? Non. O sea, non é que teña máis confianza en min, é que, bueno, nin que lle falte o respeto público, é que, bueno, centrome en disfrutar, e de feito as cagadas que suelo meter é porque me abstraio do concerto, empezo a pensar en movidas e cando volvo, digo, hostia, onde estou? Non sei ni que canción estou tocando. Pero, bueno, esa é a máis de seria equivocarse. Bien, pero o de equivocarse, joder, é unha cousa que sei que a moitas bandas, a moitos músicos lles rompe moito a cabeza ou lles provoca moitos quebraderos de cabeza, pero ao final o público moitas veces non nos damos ni conta do 95 ou 99% dos erros que podedes ter. Salvo que vexas unha banda moitas veces e xa te quedes un pouco con todo e te fijes moito. Eu non sei no 13 Rois, por exemplo, se vos equivocachedes moito ou non, porque eu pa min foi como, que guai, pero non sei se houve moitos erros eu sei ou que o non. baixo, eu sei que toco o baixo e sei ao que me enfrento. Pero no 13 Rois, durante 20 segundos, quedei sen electricidade. Vale. E o peor é que ninguén se deu conta. É o peor. Erades moitos no público? Non. Non, éramos pouquinhos, é verdad, pero... Hubo un momento que se me apagou a pedalera e digo, hostia, que pasou? Saíse un cable. E tiven que ir ali, había unha toma mal e tal. Bueno, dese erro teño falado, bueno, ese erro, ese accidente, porque noutro momento, nese momento que che contaba antes de empezar, hubiera potado na regleta. Nese momento, no, o sea, solucioné o que puiden, seguín tocando. Falamos outro día con Mateo, de feito, por un vídeo de, creo que era de Víctor Buten, ¿no? Que decía que, creo que me dixeras ti, que o importante non é a nota que fallas, é a seguinte. Sí, vale. Entón aprende a facer iso. Non te preocupes. Conforme estés preparado para os fallos, fallarás menos, cara. Sí, o sea, cando o público percátase dos fallos é cando de repente empezas a mirar guau, tío, miradiñas de fallamos. Se non faz caso... Sí, porque moitas veces... Sí, perdón, que ainda que alguén se dea conta dun fallo, ao final do concerto non se vai acordar tampouco. A non ser que sexas batería. Entón non podes fallar. Non podes. Batería non. O resto podemos. Ti non podes, vale? Digo, un inciso, antes de seguir con este tema. Pouco se vos valora os baixistas e os baterías, e isto non é peloteo, aínda que poida parecelo, porque parece que sodes os menos importantes nunha banda e cando fallades moito, ao final se nota. Sí, depende. O sea, isto non é... Isto o digo como unha persona que eu non valoraba os baixistas nin a batería e ora digo, joder, pois, que decir, non é simplemente alguén que está aí, non, é que realmente axudades a que todo teña un contexto e unha forma lóxica. Sí, eu sí que no noso caso sí que rayame moito co son e intento pois ter tamén por esas influencias blues que che dicía, ter unha presencia pois quizáis máis cacharrera, máis aguda, máis presente. Unha presencia máis presente, estou falando moi ben así. Ben. Non sei que te decir, xa que me preguntaras. De importancia dos baixistas e baterías. Sí, no, totalmente. Por exemplo, eu con Diego, que levo xa unhas cantas bandas e xa nos coñecemos moi ben, claro, eu o que xa non tocando toco con outros baterías que non son el, porque xa teño como un automatismo de fluir con el, e ao final os dous somos a base rítmica. Si é verdade que eu traduzo a parte rítmica a melódica, esa ponte, é certo que me pasado en algún concerto que a xente non te ten moi en conta ata que deixas de soar. Se deixas de soar, de repente, hostia, que pasa? Aquí algo pasa. Inda que non se den conta de que está pasando, pero saben que algo pasa. O que dicías ti antes de, bueno, que non toco ningún instrumento, non sei se teño dereito. Sí, porque tes oídos.
O sea, non foi falta que Bueno, sexas non te músico creas, O sea, para... oído como órgano, sí, pero como... Bueno, Pero, pois iso, pero sabes o que che gusta o que non. Sabesme analizar o último disco de Bad Bunny ou sabes facer tes criterio. Ese criterio é porque tes oído. Tes un gusto formado a través do tempo. Entón non fai falta, xa che digo, ter moita formación para saber o que che gusta ou o que sona raro. Que a veces o raro non está mal, pero bueno. Volvendo ao dos erros, non? Claro, eu dicía antes, nomeaba como moitas veces mal chamado bandas emerxentes. A vos se podería considerar unha banda emerxente porque como Exeria levades pouco tempo, pero como músicos, como dicides, levades moita experiencia en riba. E o feito dos erros, por nomear agora, que levamos moito tempo sen nomear outra banda, unha banda daqui da Coruña, Demencia Social, que meteu unha tralla que flipa, que son rapaces de 15, 17 e 19 anos, que é unha puta pasada que con casualidade fan o que fan. Nunha conversa que publiquei con eles fai unhas semanas, falábamos de que dende que entrou o Batera Novo levan todos os concertos con fallos ou problemas de cables que se rompen, chuvias incesantes en festivales que case obligan a parar, movidas varias, non? De que ter que cambiar o setlist e demais. E claro, dicían eles que ao principio, a primeira vez que che pasa unha cousa así, claro, que era como, joder, que pasa isto, como facemos, non sei que. E agora o que dicías ti, non? Que non importa tanto o erro ou o problema que teñas, senón o que ven despois dese fallo, non? A experiencia tamén axuda a dicir, oye, pois, equivoqueme nesta nota ou no terceiro raíz. Se desconecta a pedalera non tal, que fago? Me poño nervioso ou vou mirar que se pode solucionar que o que falle e conectar e tirar para diante, non? A experiencia axuda a que tamén le vedes mellor esas cousas. sí, sin duda. Quedeime pensando no de no da chuvia que non que cancela concertos porque nos tivemos algunha experiencia de tocar en riba de bolsas de basura de lixo para illarnos do chan mollado. Ademais, temos un guitarrista principal que é tremendamente conductivo. Conduce moi ben a electricidade. Bien. Entón, o mellor a mí non me dá chispazo, pero él lle dá. Entón xa, hubo unha temporada que parano yo e levaba botas de reposto, calcetins, cartón, plástico e tal, porque si é verdad que hubo certos sitios con xente maravillosa, pero que eran un pouco precarios a nivel logístico, que tocábamos encima de charcos. E bueno, no 13 Royce non, porque estaba ben montado, pero xa te digo que pouco antes de sair se nos inundou o backstage. E dixes, hostia. Tocamos, despois en canto acabamos de tocar, empezou a sair o sol. Entón, quizás tamén é unha mensaxe da natureza, do cambio climático, que nos di algo, non sei. En fin, bueno, sobre o que decías, sí, nada, iso, que a experiencia ao final ensínache como para todo, pois non só o sea, si nos poñemos un pouco filosóficos, non? Tamén fora dos escenarios na vida, os inconvenientes, obstáculos ou errores que ti teñas, ao final o importante é como levas ti despois disso e como afrontas, máis que o fallo en sí. Entón, bueno. En serio non só fai música, tamén te fai pensar. Moi ben. Oye, e realmente estás deixando unhas cuantas reflexións hoxe que para que a xente titulares gratis. Ya da cabeza. Porque, joder, ao final a música para disfrutarla, pero tamén para pensarla. Sí. Para, oye, porque por exemplo no vosso caso as letras que se moitas veces hai letras vacías ou un pouco letras máis típicas ou non como letras sen máis que están moi ben e eu, lóxicamente, ben sabe Dios que son fan de grupos que as súas letras non son as máis filosóficas, nin as máis trascendentales, nin as máis reivindicativas, nin nada desto, pero no vosso caso non son letras tampouco vacías, senón que un pouco o que tamén vos caracteriza é dicir, hostia, pois letras que as escoitas e a mellor de primeiras non te quedes un pouco ca mensaxe, non, se non te paras, pois te paras, hai mensaxes ou hai ideas como, por exemplo, volvendo ao principio que dicíamos do que estás presentando, este videoclip de Neno, dese tema un pouco que tamén sirve para pechar etapas, no cal deixades cousiñas para que pensemos o público que vos escoitamos.
Sí, eu sempre lle dei moita importancia, a verdade, a letra das cancións, en xeral, a música que consumo. Eh, igual que a ti, obviamente, tamén me gustan moitos grupos, disfruto de moita música, no que a letra é un componente máis, por así decirlo, bueno, pois, que eu non lle atope quizás a profundidade non quere decir que Que non nos, ate... o escribise no seu momento Pode ya ser. dese, no. Pero bueno, a mí, por exemplo, falaba antes de Arctic Monkeys, Alex Turner me parece para mí o meu letrista favorito, creo que o fai moi ben. Martín, a verdade é que gustame moito como escribe, creo bueno, que estou de acordo contigo en que as letras que fai para Xeria teñen certo peso, bueno, que son coherentes, por así decirlo, non sei se coherente a palabra, pero que as escoitas a ver como digo, que as podes escoitar de forma consciente, atenta, captar algo. Mm. Eh, entón, bueno, iso, eu sempre que escoito música nova, póñome, non sempre, bueno, pero gústame poñerme as letras para, ademais de escoitala, entendela ben, saber ben o que dice, etc. Ademais que, bueno, supoño que pola tendencia como vocalista tamén teño tendencia a darlle bastante importancia a iso, a voz e as letras das cancións, é o que normalmente o primeiro que me fixo, o que máis me chama a atención, e por iso me gusta, pois saca un novo álbum, etc., pois me poño e o escoito, lendo as letras e tal. Non sei se queres añadir algo. Non, o sea, personalmente, claro, eu que teño uns anos máis, eu veño dun mundo, cando era pequeno, que non había internet, que eu recordo roubarlle a miña nai o radiocassette, poñer as cintas que tiñamos na casa, abres cinta, metes, sacas o librito, pum, e pasas, pois, o que dure o álbum, lendo, o que tal. O pouco inglés que sei, creo que aprendía, sí. Bueno, entón, sí, quizás por iso, pois, doulle moita importancia ás letras, vindo de aí, pero, claro, temos algunha que é máis efectiva, o mellor non é tan profundo, tan sí, claro. Ao final, tamén pásanos a todos, seguro que Martín quere falar de algo específico nunha letra, e eu entendo e fago a miña, relaciono cun caso amoroso, Mateo mellor recordalle ou identifícase cunha situación laboral, e outro pensa en temas filosóficos máis alá do evidente. Entón, bueno, tamén é importante ter un trasfondo, pero cada persoa fai no seu tamén. É que iso é Entón, bueno. bonito, realmente, non? Sí, Porque, no, chulísimo. de feito, aquí ten pasado xente que eu tampouco me gusta moito preguntar por exactamente as cancións, non? Podemos falar de cancións con mensaxe, cancións tal, pero non me gusta tampouco moito preguntar oye, pero esta canción de que falades o que queres dicir, porque aquí ten pasado xente que ten dito de é que eu non quero explicar o que quería dicir porque prefiro que a xente na súa cabeza se monte a súa película e como dicías ti, eu hai unha canción fai tempo que non que nas conversas non conto esta anécdota, co cal me vou a permitir repetira por se hai alguén que xa escoitou moitas veces. É unha canción dun cantautor, de Andrés Suárez, que eu son moito tamén de cantautores, que é unha canción que se chama Despiértame, que é unha canción que fala, como todas as dos cantautores, son moitos cantautores, de amor, desamor e destas caralladas. E é unha canción que saliu en plena pandemia e eu asociei a miña abuela. De que eu non vi a miña abuela, eu sufría por non ver a miña abuela, por as restriccións de toda a carallada estas, e eu asociaba a miña abuela, e a sigo asociando a miña abuela, que en paz descanse. E nunha firma que veu a firmar aquí discos aquí a Coruña, eu contei e dixenlle, mira, que sepas que eu esta canción a asocio a miña abuela, e o tipo quedouse con cada circunstancia un pouco de pero, sabes o que quero cantar nesa canción? Eu, sí, sei que a canción falas dunha parella, non sei que, digo, pero eu na miña mente vai por aí. E o tipo díxome, joder, pois me acabas de alegrar de que as miñas letras sirvan para que a xente pois imagine outras cousas, non? E mola. Eu imagino que a Martín seguramente se alguén lle conta, oye, esta canción me lembra isto, é distinto ao que el pensaba, lle ten que tamén un pouco gustar de, oye, joder,
a canción cobrou unha vida distinta e iso mola. Sí. Sí, a nos, bueno, xa nos pasou, por exemplo, cos videoclips, que cada director e directora co que traballamos escritaron a canción, tiveron unha idea respecto a esa canción e a levaron a vídeo. En ninguna dos tres casos foi a idea quizás original que tiña Martín cando escribiu a letra e seguramente pois distinta da que teña igual Miguel cando escoite ou eu o Diego. Entón, eu tamén algo que teño en conta. Bueno, iso, decir, vale, pois igual para min esta canción significa algo, pero xusto o vídeo que fixemos ten esta lectura do director, da persoa de dirección, porque, bueno, porque é subxectivo tamén, ao final, como interpretas, ademais, xusto unha linguaxe poética, non? Como é a música, pois dá moito máis, aínda máis espazo á metáfora e á interpretación libre, etc. A vos Sí, pasou cantas vos... veces perdona, di. Sí, no, dime ti. No, digo que cantas veces me teño animado, bailado de puta madre con cancións que despois me entero que están falando dun genocidio ou son pseudo-nazis. Claro, non só por non entender inglés, digo, cancións en castelán que digo, ui, que letra tan bonita, que guai, no, tío, estou falando da morte do... Claro, é o que distí. Na miña cabeza, a canción non era así. O que decías, tipo, non sei se coñeces unha banda que se chamaba Santa. No. Daqui de cerca, pues, gustaba moito. Creo que ahora mismo non está en activo, creo, pero foi un ano. Pois tamén pasou o mismo. Tamén relacionei unha canción deles que non ten nada que ver, pois con a morte cercana tamén e tal, cando non ten nada que ver o rollo, pero tamén depende no momento que a escuitas, o mellor a canción que máis te recorda o teu primer amor é unha canción sobre fumar porros. Sí. Pois pode ser, pois é que estaba aí no momento que estaba contigo. Entón, pois... Fumando porro. Claro, no, a canción. A canción. Entón, bueno, é a máxia un pouco deste rollo. Justamente, é que te iba a preguntar por esto mismo, o sea, como se entre barbudos nos entendésemos, porque te iba a preguntar un pouco por, non por porros, que igual tamén máis adiante, senón por se vos pasar un pouco a vos o feito de ter unha canción que diste, joder, asocio con outra cousa, e despois te das conta de que non, de que vai por outro lado. E a movida non é que sexa, diste, joder, o asocio a miña abuela, asocio a non sei que, ten que ver cunha relación, cunha rotura ou cunha cousa incluso sexual, senón o que dicías ti non, que escoites unha cousa de buah, isto é festa, isto é maravilla, e despois estás diste, non, é que a letra fala de matar a judíos, de non sei que, diste, hostia, buf, joder. Sí, pásanos con as cantas. En directo a veces, porque na noite, o mundo da noite, pois fluyen as sustancias, a xente pois dense arriba. Claro, temos unha canción que se titula Sobre a Independencia. Entón, en canto dixo título, xa algún empeza a gritar movidas, en plan, tío, párate a escutar, porque non vai sabes exactamente por aí. O mellor o tipo acaba a canción e sigue pensando que falamos de algo similar, ou Neno fala dun caso moi específico. É normal que a xente o leve ao seu campo e pense pois nunha relación amorosa ou nunha relación de amistad ou incluso no jefe que o putea porque está tal ou nunha enfermedade, eu que sei, non sei. Ou en Lucas, como decías ti, non? Sí, porque, oye, eu xa vou asociar a eso. O que? O xogador do Deportivo que marchou que llamaba Neno. Sí, que eu vou asociar a eso, xa vos lo digo, xa queda durante un tempo asociado a eso. Un exemplo guapísimo. É que, joder, para vos o tema audiovisual, porque hai moitas bandas que non publican videoclips porque os cartos non lles dan, porque non creen ou non consideran que os videoclips sexa importante. No voso caso, joder, lle estáis dando un peso bastante importante, non? Por exemplo, agora vale, vamos a pechar un pouco unha etapa, vamos a pechar a etapa do publicado todo agora para iniciar despois un novo camiño. Publicades un videoclip para representar un pouco este fin. Por qué o de publicar videoclips? Por qué o de darlle esta parte visual? Que vos leva a isto?
A ver, eu falo por min, porque a veces parece que estou representando a banda e xa che digo, temos modos de ver as cousas a veces bastante distintas. Eu non me quero quitar mérito, nem nos quero quitar mérito, pero a miña principal fonte de diversión coa música é xogar a ser músico. É imitar a xente que quero imitar, que eu levo toda a vida admirando. Entón, a xente que eu quero imitar sempre fixo videoclips. A xente que eu quero imitar sempre grabou discos enteiros de 12 cancións. Claro. Ou 12 ou... Ou de do que sexa, ou doble álbum, ou o que sexa. Claro, hoxe en día é o que máis compensa, non? Para nada. Hoxe en día tens que facer singles, e hoxe en día, e non lo di todo Dios, tens que sair tocando nos videoclips. Tens que gravar a ti mismo, tocando, mentres a historia transcurre e ir cortando a historia con imaxes túas porque é o que funciona. E, en realidad, é o que funciona. Nos nosos vídeos non facemos iso. Por qué? Porque non nos gusta ata que un día alguén nos veña cunha idea. Se coñeces un videoclip moi chulo de Radiohead, como se chama a canción? Just. Just, non? Sí, que está ocurrindo unha cousa na rúa e eles están ensayando nun edificio ao lado. E como que miran pola ventana. Claro, é como, bueno, se mo integras un poquinho, sí. Ahora, facer un Kirkhammer grabándome no alto do monte cun dron, claro, é que a mí, o sea, non nos mola. E sobre todo, o rollo de contar unha historia, que é o principal nos nosos videoclips, ou iso intentamos, se polo medio me metes a un meu careto, tío, tocando e tal, non sei que. Entendo que é o que gusta, entendo que funciona, pero un pouco digo isto para ilustrar que sí, facémolo, pero non por moita conveniencia. Se fora por conveniencia, faríamos de outro modo. Bueno, o rollo dos singles sí que aí sí que concedemos. Sí, a verdad sí que nos encantaría facer un disco. Ahora que dixeches, pensei en antes falábamos, non, dos secundario a prioridade secundaria que lle damos a comercialidade e tal, pero é verdade que niso sí que creo que aos 4 nos gustaría sacar un disco, pero de momento como que estamos sindo un pouco máis na onda, non? De, bueno, vamos con singles e tal, e bueno. E nada, eu completando un pouco a pregunta, a min encanta facer videoclips, igual que Martín, o sea, perdón, que Martín non. Igual que Miguel, eu mesmo disfruto un montón vendo videoclips das bandas que me gustan, podo pasarme unha tarde inteira enganchando videoclips, creo que é un invento increíble, que a MTV a bella, que a hostia. E non sei, para min é como un engadido, unha capa máis a nosa música. Temos a principal, o núcleo, non? Que é a música que nos move, que nos gusta, pero vamos metendolles capas. Unha desas capas pois é os vídeos que facemos a partir das cancións. Outra capa pode ser a arte que usamos para as portadas, para merchandising, para se queremos facer, o que sei, os cartéis, non? A min gustame, eu creo que gustame non quedarme solo na música, non? Abrirnos un pouco máis e expresarnos, e tamén nos leva a colaborar con outros artistas, con directoras, con debuxantes, etc., que está moi guai. E ademais, a min personalmente, concretamente, me encanta actuar, paso moi ben, entón paso moi ben grabando os videoclips. Sí, e non só grabando, bueno, porque pensando, buscando localizacións, estas cousas, non? Todo que sí, ten claro, que ver. Veces temos que facer o traballo de gravar e tamén axudar, pois iso, coa localización. Claro, o tema é que a produción somos nós. Entón, claro, bueno, é máis curro, pero tamén é máis divertido, te levalo máis da man. Despois hai un pringao que ten que chegar a casa e montar todo, ese non son eu. Entón, bueno. E dicías agora que o que funciona é máis ver tocar o grupo, ver esta cousa, e posiblemente sexa así. Pero eu, por exemplo, volvendo un pouco que dicíamos antes de ver as cancións de outra forma, cada un que teña a súa idea, a min os videoclips me flipan e sempre vou apoiar os videoclips como é o vosso caso. Que me conten unha historia. Que me conten unha historia que sexa a que eu pensaba ou que sexa algo que a priori non ten nada que ver co que é a letra. Porque eu, joder, cando vexo eso, diste, joder, me mola máis porque o vexo máis currado, porque outro é moi fácil. É moi fácil de subirse a unha azotea, poñerse nunha localización ben guapa, tocar e poñer 4 imaxes máis, e eso é fácil.
costa cartos, gravar toda a carallada, pero é fácil. Pero a mí me flipa que se me conte unha historia, que digas, joder, pois mira como ve a directora, ou como ve o grupo, ou como ve a xente que quixo facer o videoclip, esta canción, e dicir, hostia, pois non me imaginaba esto. Me imaginaba outra cousa, pero, hostia, pois quedalle guai este envoltorio, porque eu sempre digo que os videoclips son un envoltorio que axudan a engrandecer o tema, e por desgracia, esa época en TV tamén que dicides agora, joder, agora os videoclips, dentro de que funcionan, ou pode haber algún que ten repercusión, é como que non se valoran tanto como era antes, cando a mí me parece unha maravilla de que se fagan videoclips como, joder, guai, de feito, os que facedes videoclips dentro das vosas posibilidades económicas ou temporais, eu sempre agradecerei que o fagades, porque sois como un pouco esa resistencia de seguir facendo o que se facía sempre. Sí, ahora que falas da MTV, eu son de contar batallitas, despois isto corta, non se queres. Ou pois por encima algunha animación. Vou poñer un emoticono guago de batallita señor maior. Sí, porfa. Por aquí, tápalle a cara a algún Beatle. A xente, eu cando era pequeno, a xente os domingos pola mañán iban á misa. Eu quedaba na casa con meu primo a mirar del 40 al 1, que era en todo videoclip, a lista dos 40, gravábamolo nun artefacto que hoxe en día non existe, que era o VHS, e despois toda a semana estábamos con esa puta cinta. E o domingo seguinte esa cinta borrábase porque grababas o seguinte. Por riba. O mellor estaba toda a semana... Deberíamos non ter internet outra vez, estaría genial. Non estaríamos falando ahora, pero... Joder... Bueno, estaríamos grabando con outra cámara, de outra maneira. Claro, en persoa e tal, estaría guai. Por favor, aboguemos por a seguinte canción de serie, non é broma. Vai ser así. Vai falar exclusiva. Vale. Vai falar Martín. Por favor, eu non vou escribir, obviamente. Toma nota. Distopía sen internet. Sí, a Miguel gustaría moito diso. Utopía sen internet. A mí gustaría moito diso. Que sí, que Martín... Martín, fai unha canción disto. Sí. Veña. Non sempre que fai caso. No, pero claro, senón teño yo que decir, senón non o fai. Fora coñas, eu, a xente que me sigue sobre todo na miña conta personal, que é onde dou máis a lata, que non tanto na conta de Rincón de Daniel, eu, dende o ano pasado, ano 2024, principios de 2024, eu tiña un tocadiscos destes maletíns básicos, asquerosos, que vale para iniciarse no mundo dos vinilos, pero que é unha puta mierda, realmente o sonido que dá, porque un altavoz integrado e iso é horrible. E agora comprime outro, que tampouco que sexa unha maravilla, pero xa cuns altavoces externos, xa permite cambiar a cápsula, a agulla podes mellorala, podes ter algo mellor. E eu comprei, no, chegoume o luns desta semana non, da semana pasada, e levo dende o luns da semana pasada dedicándolle unhas 2-3 horas ao día, e isto non estou exagerando, a poñerme os vinilos que teño uns 30 vinilos agora mismo, teño de Estopa, de Extremoduro, de Vetusta Morla, por exemplo, tamén teño un par e demais, a escoitar a música no vinilo. E joder, esa época, realmente, eso de non escoitar en Spotify, de non escoitar, que Spotify é moi guai porque permite chegar a moita xente, non? Pero escoitar a música de outra maneira, máis analógica, máis real, por así decirlo, joder, eu abogo un pouco por eso, tirándome pedras contra este proxecto, un pouco unha época sen internet, molaría. Pero bueno, pode confluir un poquinho as dúas cousas, que podemos dar un pasiño atrás, podemos ter internet, que son o primer viciado, o sea, se me quitas internet estaría jodido, pero leería máis. Pero sí, hombre, poderíamos dar un pasiño atrás, entón pode confluir, tipo escutar Spotify e coleccionar discos, e ter sobre todo a nostalgia, creo que a menospreciamos, cando é un medio co que conectar a veces dúas personas que fomos e somos no mismo rollo, non sei se me explico. Eu teño moita importancia e disfruto moito a nostalgia. No meu caso, eu abogo por un formato moito peor. Que o cassette, o radiocassette. Amo o radiocassette, todo o que temos grabado o teño en cassette, e gasto tempo e cartos en escuitalo peor. É máis incómodo. É porque, por pura nostalgia, non hai outra razón. No caso do vinilo non digo que sexa así, de verdad, tampouco entendo moito, pero sí que é un medio físico que polo visto, polo que din,
é un medio moi favorable a conservar, porque sí que é verdad que as cintas e os CDs son bastante perecedeiros. Mira, digo unha cousa, teño un colega que foi un pouco que me fixo entrar no mundo vinilo, un pouco a valorar o formato, o tipo, é certo que ten un tocadiscos de bastantes cartos, ten todo o que conleva o tocadiscos de bastantes cartos, ten un equipo de sonido guapísimo, ti escoitas, ti vas, el molalle moito a música dos anos 60, 70, Jimi Hendrix, todo un pouco este rollo, máis basicamente, non? Ti escoitas unha canción de Jimi Hendrix que este subida agora en plataformas digitais, escoitas na túa casa, cuns cascos máis ou menos guapos e tal, é guai, e escoitas nese equipo de sonido que ten, nese tocadiscos co vinilo, e notas todo o que hai dunha forma que... Tem máis presencia, non? É como Sí, que hai máis como información. máis real, por así decirlo, pues, consigues que notar todo o que hai nunha canción, pero sí que é verdad que, oye, o Spotify, a min sen o Spotify, por exemplo, seguramente non vos tería escoitado, sen as redes sociales non vos tería coñecido, Claro, no. e cuidado, Como? que Sí, a veces no. que eu son un pouco hora de escoitar o vinilo, pero a mí, por exemplo, hoxe, venres que estamos grabando isto, día de novidades musicais, a mí o Spotify preséntame cousas moi guapas, sobre todo Claro. que eu teño o algoritmo de Spotify moi ben adestrado, e me presenta músicos de poucos ointes que me mola que me apezcan aí nas novidades, e é unha maravilla. Cuidado, que aquí podemos ser un pouco viejitos cebolleta de el pasado, pero o actual tamén está ben. Pero non vai un poquinho máis alá. Ti non disfrutas, porque eu son coleccionista tamén de varias cousas, disfruto moito. Ti non disfrutas o proceso de querer ese disco ata que o consigues. Sí. É divertido escuitalo, sí, pero é que eu penso que a veces a xente que me di, joder, pero para que queres eso tal? Joder, é que o proceso de aumentar a miña colección, de buscalo, de conseguilo, é super placentero. Sí. Sí. O mellor tardo semanas. Home, Xa. eu estiven co tocaiscos vello este que dicía de maletín, ca agulla rota e esa non o podes cambiar, tens que cambiar toda a carallao, como é tan básico, non te dá opción a facer nada. Levaba como 3 meses, 4 meses con el roto, e durante esos meses comprei ou me regalaron como 12, 13 vinilos. Os escoitei nesos meses? Non, pero era a cousa de chegarme o vinilo, a abrilo, Claro. ver o envoltorio como estaba preparado, o packaging todo, como era o vinilo, a cor, non sei que, e xa solo eso, joder. É moi disfrutable, está moi guai. E ainda por riba o formato mola e transmite, sabes? Sigue así. Mira, oxalá dentro duns anos poidades vos tamén, oye, sacar música Sacar en vinilo, sacar E música en cinta, a miña cinta de cassette, non te preocupes. sacar en cinta de cassette, No. oye, estaría guapo tamén eso, Miguel A mí me quería, encantaría. Miguel quería comercializar no formato cassette. Fora coña, non sei se biches, hai grupos que nos últimos anos sacaron cintas de cassette da súa música, Sei, no. Cando estemos Pero na etapa que podemos facer o que nos dá claro, a gana, aí é sacaremos. certo que a sacan máis ben para ter na estantería. Xa te digo, hoxe en día No, seguramente moi pouca xente ten pois iso, Xa. donde reproducilos ou que se escuite ben ou tal. sí, no, Pero no, bueno. seguramente moita xente nin de coña. É certo que físicamente é un formato moi, ¿no? Estéticamente como que queda moi guai. Eu é porque é co que crecín, co que me relacionei coa música. O meu primeira cinta de Roxette, Joyride, increíble. Recomendo a todo o mundo. Mira, falamos un pouco así fixemos un repaso rápido pola vosa historia, moi rápido, non, porque tampouco nos vamos a parar en cada proceso, cada concerto, cada cousa. 5 de maio de Se 2022. queres, Oye, temos tempo. Diario de podemos, Bitácora. É viernes. podemos, a ver, eu teño aquí un par de que teño que dicir, eu estuve vendo nunha taza e non estuve vendo café, xente, o sea, teño unha cerveza aquí, vale? O sea, que teño unha cerveza aquí abaixo para abrirme outro, hai tempo, pero Eu é que estou na miña casa, o sea, non estou na miña casa e cando cheguei non se me ofreceu nada. Bueno. Ti podes imaginar iso. o sea, pero vos non tedes nada para beber aí. O sea, non hai nada. No, porque Sí, a mí hai auga aí. non se me ofreceu nada. Sí, bueno. Agua, Bueno, pero non temos que escribir o que estou mirando. Vale. Adiante, ben. joder, é que eu dicía, conversa de bar ao principio, pero se só estuve vendo cerveza e vos non, isto que conversa de bar,
Bueno, a mí me gusta a cerveza, así que... Podes ir por algo se queres, non pasa nada. Una, Se queres. una, paso. Vasos vacíos. Una. Non che gusta a cerveza? No, no. Jo, que tío, Eu, para tomar así de sair a... Que a ti tampouco. No, a mí tampouco. Eu, cando me poño en plan exquisito de non vou a tomar Coca-Cola porque ten moito azúcar e tal, pido unha sidra, que me gusta, pero... Facedes ben, Pero sí que temos en conta a industria cervecera, entón Martín sacrifícase por nós bebe por e todo. bebe todo o que nós non bebemos. Entón, está ben. Se hai algunha Ao final, cervexa... é seria consumo que ten que consumir. Claro. Bueno, moito así. Se hai Bueno, cada un que entenda o que así. queira. É o que demanda o mercado. algunha cervexa que quera facernos promoción, pois xa está. Sí, que sepa que, bueno, que xa non. Que, bueno, no, que Martín... Ah, bueno, sí, con él. Bueno, e Diego tampouco Bueno, bebe pouco. non é outra liga. Bueno, Digamos que Diego ainda está na época de beber na que pode facer o que quere, e Martín xa tamén pode facer o que quere, pero Martín sería Bad Bunny da Claro, birra. tal cual, como a música, non? Xa está no punto Claro. de... Xa superou Bueno, todo. Cando escoite isto, Martín vai dicir, pero... Bueno, haber estado aquí. Estás Claro. poñendo aquí, borracho. Mira, esto se non quere que se fale isto, que estivese na conversa e vos Claro cortase que non aquí. quere, Nada. obviamente non quere. Sí, sí. É o que hai, o sea... Se non está, se Además pode que- falar del. Nos dixeches antes que disto non se vai cortar absolutamente nada. No, nada, o sea, Claro. da igual. Entón, Despois vos contadelle, oye, falamos isto de ti. No, pero eso... No, é o que hai. Aquí, Eu o que se prefiro que leve grava... a sorpresa. Así tamén sei se escuito isto. O mellor pasan anos, non a escuita, Claro. pasa de todo, bueno, é que pasamos moito tempo xuntos, o mellor xa está un pouco harto de escuitarme falar. Pode, Entón, bueno. pode ser. Mira, o de pasar tempo xuntos. Dicías fai un anaco, o de levarse ben, ser amigos, que eso é parte importante. E volvendo un pouco a tónica principal da conversa de disfrutar da música, de facer o que se quere e demais, ser amigos, ter todos unha, ainda que gustos distintos e visións distintas en X cousas, pero ter todos un punto común de queremos facer isto, queremos chegar a este punto, queremos conseguir esta cousa ou tentar conseguir isto, é importante, non? Levarse ben, porque ao final os ensaios, viaxar, subirse a un escenario, pasar problemas, o agobio de publicar, de gravar, de facer cousas, se non hai esa amistad, xa se que aí non merecería a pena nada. Sí, home, é o mesmo que antes. Isto non é un negocio, non somos compañeros de traballo, somos amigos tendo unha afición común. Entón, se non nos levásemos ben, non nos compensaría ningún. Como para ir, como dicía Miguel, para ir a Lugo a perder pasta, pois Lugo, porque aí non vos queda tan longe, pero para non ser como a perder pasta, pois mellor facelo con outros 3 amigos, non? Entón, bueno, tamén hai haberá veces que como dicilo, que non chocar, pero bueno, nos Sí, contradigamos, totalmente. pero bueno, pero tamén para iso está ben ser amigos, porque tamén o levamos de outra maneira, non sei. Sí, podemos ser máis faltóns sen repercusión. Claro. Claro, nun momento dado, bueno, pero sí, claro que sí, como calquera relación de amistad, pues claro que hai momentos, e traballando xuntos, pois, claro que hai un montón de momentos de discrepancias ou de non mal rollo, creo que nunca tivemos mal rollo, pero bueno, de Pero os roces ao final son algo lóxico, non? Me refiro. Que haxe algún tipo de como se di, de diferencias, de puntos de vista distintos con X cousas e provoquen unha mínima discusión, é lóxico e ate incluso creo que de alguma maneira pode ser sano, non? Porque se todo fose perfecto, maravilloso, Flower Power, Mr. Wonderful, todo perfecto, sería artificial, eu creo. Eu creo que o feito de que haxa esas discusións, debates, etc., como dices ti, é sano e sinal de que estamos sendo honestos, de que somos comunicativos, e decimos o que pensamos, creo, o sea, o que dice Miguel, nunca tivemos mal rollo, ni creo que somos bastante... se ben non somos ningún perfecto, creo que xa a estas alturas máis ou menos nos sabemos levar os uns aos outros.
xa coñecemos, No, sabemos é a por onde vai confianza. cada un. É a confianza. E ao final tamén aprendes, traballando así nun entorno tan íntimo, entre comillas, aprendes por outros ámbitos da vida tamén. Eu penso que os 4, cando ensaiamos, deixamos bastante o ego na porta. Hai días que entra, pero bueno, a intención non é esa. E incluso cando entra, traballamos ben e sabemos levar. Pero non hai ningún erro en que nos digamos, mira, iso que faz non me gusta, intente por este lado, tal, foi outra cosa, sen ningún tipo de problema. O sea, sí que noutras bandas o mellor estivemos con un compi que non podías o mellor ser tan directo, sabes? En decirle que algo que fai non che está gustando ou crees que non está funcionando, sempre sendo respetuoso, obviamente. Pero incluso a veces o decir as cousas con medo xa transmites certo rollo que é complicado. Entón iso temos moita sorte tamén. Todos os ensayos son ensayos en serio de vamos a tocar, vamos a preparar as cancións novas, vamos a compoñer, vamos a facer X, ou hai ensayos de vos metes no local e faces de todo menos tocar? Non suele ocurrir, a No, a verdad que non, somos bastante comprometidos con iso. Sí que pode haber ensaios que acabemos antes das 2 horas, que en vez de tocar aos 15 temas, pois tocamos 10 e dicimos, bueno, por eso xa está. Pero Suele ocurrir iso. O mellor, cando faltamos ao noso rollo, é por sair antes ou por estar falando un rato, ao final poste a recoller, estás de coña e tal. Pero de entrada non suele ocurrir. O sea, solemos falar o que imos facer hoxe, o que queremos, o resultado que queremos, e no proceso, pois iso, a veces é máis fluido, a veces menos, a veces incluso hai días que as cousas non saen, é mellor deixalo. Que non insistir. Sí. Pero bueno, xa te digo que niso somos bastante eficientes, verdad? Sí, ensaiamos iso 2 veces a semana, e sempre o digo, e non lo recoñecemos mutuamente, que temos unha práctica bastante boa no sentido de que somos bastante responsables para se non podemos os días que temos fixados de ensaiar, pois buscamos outro para igualmente seguir ensaiando esos 2 días a semana e bueno, quizás o único a mellorar sexa a puntualidade, pero dentro dun marxe entendible. O sea, non é nada que chegue cando quedan 10 minutos de ensayo, non? No, pero igual 5 minutos, bueno. Home, a ver, Eu este ano propúxeme personalmente intentar ser máis puntual, porque eu como Frase de persona... Mateo, eu chego tarde porque quero. Frase de Claro. Mateo, O sea, eu vivo a literalmente 2 minutos do local de ensayo. Entón, eu sei que se saio de aquí a menos 10 vou estar ali con 8 ou 7 minutos de sobra. Claro. Pero a veces saio en punto. Claro. Chego ali, pois, 5. Pero é que, ao final, Eu non podo dar leccións que eu tamén tardo, hostia. o tempo é relativo, non? Porque o No, que un pero día se eu tarda dixen 5 unha vez minutos... He dicho unha vez isto e Miguel tomou iso como mal. Pero por que? No, espera. Que pasou o día seguinte? Que cheguei tarde. Moito. Moito? Quedaches dormido. Bueno, joder. Uy, Claro, bien, outra cousa. empiezan así los trapos sucios. Bien, chegamos ao momento bo da conversa. No. Isto que lle gusta a xente. Isto que lle mola. É salseo, bien. Chegamos a 4 e estamos dormindo a sexta. Bueno, que eu dixen non por non sei o que iba a dicir. Non me dixen en plan chulito, de chego tarde porque quero, sino que son consciente de que non teño ningún compromiso antes que me impida chegar a tempo. Se chego tarde, eu en todo momento sei que me vou a retrasar un pouco. Entón, Eu cando chego tarde teño a decencia de inventarme algo. Pero este ano non cheguei nunha vez tarde, de momento. A ver, digo, chaval, que decir, a día de hoxe levamos 24 días, a día de estar grabando esto, levamos 24 días. El ensayo que canto se va. Tería que pensalo, pero pode ser que teñas razón. Tería que pensalo, pero A ver, eu como persona que son a mítica que di, no, estoy saindo de casa e estou entrando na ducha, non son que para juzgar nin para criticar a nadie, o sea... Pero o que te dicía, eu podo facelo pola confianza que temos. Non teño autoridade moral para facelo, pero dentro deste ecosistema, sí. Sí, claro, ¿no? A ver, xa saben como eres ou xa sabes como sodes e non pasa que non pasa nada de como, pues, xa se asume que algún vai chegar tarde ou vai pasar algo e xa está.
No, Bandas que me estáis escuchando, por favor. Hay una diferencia entre a hora de llegar y a hora de empezar. Ah, tal cual. Importante. Eso es No me cierto. importa que llegue media hora tarde si empezamos media hora tarde. Sí. ¿Sabes? Claro. no, hai en Enxeria hai un fenómeno, ademais, que comentamos outro día, Miguel e eu, que sempre que un dos catro ¡Ostras! ¡Vas a meter eso! ¡Ay, Dios mío! Mira. Bueno, dale. no, No, é gracioso. Nada. Se- En serie disólvese a raíz desta entrevista. Estuvo moi ben, foi divertido. Pues nada. Sempre que cadra que por calquera circunstancia que é completamente, bueno, iso, non me traer iso, que por unha circunstancia de cosa maior, un dos catro compañentes pide puntualidade para acabar antes porque ten outro compromiso, que sexa, ese integrante nunca é o primeiro en chegar. Maravilla. Bueno, máxima Pero universal. tamén é unha proba que igual ese integrante fai para ver o compromiso do resto de estades comigo, si, chegades a hora que vos pido, si, eu chego tarde, Eso é. bueno, pero vos estades comigo, que é importante. No, he de decir porque, o sea, en realidad por medo a que se acabe todo isto, que Mateo e eu, bueno, eu penso que eu son o peor, si por aí andas. De feito, Martín é super puntual. Sí, é sempre o primeiro. Menos este ano que estou sendo o primeiro. Si, este ano é distinto, é verdade. A verdade que no, eu non teño queixa. Eles terán queixa de mí, pero non teño queixa. Xa, igualmente. Bueno, a ver, esperemos que non remate seria despois desto, pero se remata por esto, bueno, facede unha polémica gorda en redes para que a xente vexe esta conversa e polo menos Vale. A intención é esa, claro. que sirva para... Que tal xusto ao final, en plan, Claro. Ao final, unha das bandas favoritas de Martín é Oasis. Entón, aprendemos de aí tamén o que te decía antes, que un aprende o que tal, a liala e a facer os gilipollas para vender. Mira, a ver, a Oasis mal non lle vai porque agora regresan, Hostia. venden Tes unha entradas, gira da ¿verdad? hostia. Era dos afortunados que ten entrada para ver Oasis. Ten entrada. para Wembley. Va a haber a Oasis en Wembley. En web, por arriba. Sí, señor. Bueno, vas a velos en teoría. Bueno, eles queren. Sí, bueno, claro. Igual En se teoría, va ahí. a ver cando se produce a primeira pelea e deciden parar a gira. A ver, Sí, en fin. Pois ese día. Espero que teña como seguro. eu teño cun colega un pouco a coña de a ver cando rematan se aguantan para facer unha segunda gira como parece que van a facer con máis datas ou fan esta e xa paran por completo. A ver canto o que falamos antes de cartos, non? Un pouco. A ver cantos cartos precisan ou cantos cartos queren para aguantar ou a primeira de cambio tirarse algo á cabeza e rematar outra vez. Eu creo que tiveron que firmar por moitos cartos, para volver. Ten que ter riba da mesa, uf. Pero bueno. Pode ser, o sea, Hace a xeria. pode ser. Mira, Cando Miguel e eu nos tiremos Abalaídos. cousas á cabeza. Balaídos. Balaídos. Non é fácil cabrearte, Que pasa? Tiras do Depor, non? Claro, non te gusta Balaídos para. A ver, non que non me gusta Balaídos, é que me parece un estadio horrible, pero non vou dicir, sabes que dicir, non vou dicir públicamente. Mira, unha das nosas musas que é Abel Caballero. Hostia, Pontearean, vamos a ver. como xeria. Como político non teño ni puta idea, pero o tío é un crack. O Como te ten un showman, carisma da ¿no? hostia, o te ten un carisma Como increíble. showman. Eu pasei outro día por Balaídos e están facendo ali unhas movidas guapísimas colosales. Ahora está quedando moi bonito. Eu, vaya por diante que non entendo de fútbol, non sei nada, fun ali unha vez a mirar outra Bueno, pero tes ollos, non? Como Yo dices. teño ollos. Bueno, eu a Riazor fun algunha vez bueno, vamos a ver. Nah, bonito. Digamos que ali non está Abel. Nah, Riazor tamén bonito. Digamos unha cousa, Mira. a mí o que non me gusta de Balaídos, isto métome nun jardín así, Dale. métome nun jardín Non guapo. vamos a hacer solonosos que non metamos en O que non me gusta de Balaídos é a parte seu por fora o que é a fachada do estadio, a A nova cuberta. está guapísima. A mí me bonita. parece a mí me parece Buah, a mí me parece horrible. Por dentro É un mapa do Tony Hawk, tío. Está eso guapísimo. visto así sí. Poderías patinar por aí. Guau, Visto así sí. increíble. Por dentro me parece maravilloso. E teño que dicir unha cousa para que non se me enfada a xente celtista. O Celta ten o mellor himno que hai agora mesmo no mundo do fútbol. Porque se tañana. e xa está. Oliveira. Me parece maravilloso. Teño que dicir. Non era a Rianseira. Oliveira dos 100 anos. Ah, Sí, sí. e a Rianseira non era o hino do Celta, eu que sei. Que? Eu que sei, non sei de fútbol, tío. Non sei.
Bueno, Pero o se- do Celta Non sei, cántana, non? Pero o do Centenario coñécelo, non? Sí, pero antes non había outro himno. Sí, claro. E calera. Pois a la Celta Sí. demostrar. Pois xuraría que era Rianxeira. A ver, se asocia Renxeiro ao Celta, eso é verdad. Está máis Non sei. asociada quizáis que outros lados. Pero, non, que vou dicir? Eu do Celta non podo meterme co Celta porque con equipos que non teñen títulos, pois non me podo meter. Xa por, Aí, claro, aí xa non... Aí non podo entrar porque non sei de que estás falando. por Os rematar. títulos do World of Warcraft, así, os que Eu teñen. tampouco me meto en equipos de segunda división. Bueno, Xa está. Ah, bueno, No, vos podedes falar. así, tal cual. O sea, perfecto. Mira, ahora Pero xa están en segunda. bueno, no, pero é que esta é en primeira, é que xa segunda división. Segunda, Hombre, no, joder, no, xa estamos mal. Non nos quites divisións, coño, déxanos estar en segunda, por lo En menos. que posto está por ahora? Había- Décimo quinto. Bueno, Que sodes 15. Non sei, non... 22. son 20. 22. Ah, bueno, está ben. Sí. A ver, Guai. acabamos de subir a categoría. Como se chama o vosso xogador estrella? O que ahora mismo Jeremai. Jeremai, Sí, ¿no? De onde? Canario, ¿Dónde caballo Jeremai? Canario, Ah, sí. de Canarias. E o segundo Mella que é de aquí, que é de Bertamiráns. O sea que bueno, ben. No, simplemente era por preguntar. contribuir a conversación. No, Bueno, A camiseta moi chula. O sea, eu sí que é verdad que sí, falla nos escollín un equipo por la decir, vale, de que equipo eres? E non sabía. Traballo con nenos e sempre me preguntan, de que equipo eres? Digo, non tiña. Entón escollín un polo escudo e pola camiseta. Que non me o eu teño que dicir que máis alá da coña co Celta e demais do estadio e todas estas cousas, eu un dos mellores amigos meus é do Celta e eu fai anos, igual que fai anos era moi pechado na música e escoitaba unha cousa sola, eu fai anos era dos radicales del Celta es unha puta mierda, non quero saber nada de Vigo, Puto lo odio portugués, todo, que asco todo, es unha mierda, e agora sigo pensando o mismo, pero se teño un amigo do Celta, teño que ver o Celta, teño que ir a Balaídos, pois non pasa Toleran. nada. Quer dicir, o pique está guai, pero tampouco hai Eu que... creo que o Pique perdeu un pouco a non estar na mesma categoría, non? A mí me gustaría que estivese na mesma bueno, Home, sería máis espectacular, non? claro que hubiese derbi, porque Bueno, ahora a ver, derbi non realmente hubo un derbi pequeniño co voso filial, co filial do Celta, Como, aí. como? Claro que Celta B O derbi o Celta co Celta. no, Celta B co Joder. Depor. O filial do Ah, o vale, vale. segundo equipo do Celta co Depor. Hubo aí... Claro. Vale. Non teño puta idea. Perde un pouco. Quítasme de Pokémon. Por min que suban por lo menos ter aí outro equipo galego en Eu apoio tamén que o Depor suba a primeira. No, é verdad, porque se crea aí unha violencia que está bastante divertido desde fora. Eu recordo ir a Coruña, teño amigos en Monte Alto, eu recordo ir a Coruña e ver unhas broncas super divertidas. Sin embargo, en Vigo no. En Vigo é todo respeto. Hostia, si no... Wow. Está guai Bueno. o queréis que acabe de pillar a conversación, Está guai, está ben. Bueno, solo quería decir iso, que tocar nun estadio ten que ser algo. O sea, O a ver, que máis cerca nos queda é Balaídos. pero claro. se podes tocar en Balaídos, tocar en Riazor tamén, non pasa... Oye, Hostia, Non, Ok. non te vou decir que no. se vos como pagan, tocamos en calquera. Se vos No, pagan, no, onde sexa, Eu verdad? teño un precio para todo. Eu sei que eu poño a equipación do Depor, canto que faga falta, eu sei o monetizo. Home, non é que- que mítico eso de músicos que van a tocar a Vigo, a Coruña, a Madrid, a non sei donde, que se sabe que seguramente non sepan ni sequera de fútbol, nin ninguna norma, nin viron ningún partido, e sale un Nunca. escenario ca camiseta do equipo da ciudad e a xente se volve tola, e a min é algo que odio. O sea, a min que alguén se suba a un escenario aquí en Coruña, ca camiseta do Depor, e diste, vale, pero sabes nin sequera en que categoría está? Ou que xogador hai? Bueno, é unha mostra de cariño. que sí. Bueno, eso como de dime 3 cancións de Nirvana, o sea, camiseta. Non, pero a min acabo de lembrar un acontecemento maravilloso que foi cando vi Jared Leto a Castrelos, que hubo un momento que alguén lle tirou unha bandeira, creo que era a bandeira de Vigo, algo así. Entonces estaba o puto Jared Leto envolto na bandeira de Vigo. Foi moi espectacular. Eso, son esas cousas que se pone, o tipo non ten ni sequera sabe o que está pasando e aí vai. Podría ser outra cousa. Mira, por volver un pouco a vos,
que se vai vir agora? Falábamos un pouco antes fora de conversa, non? Que os tempos, e isto é unha realidade, non? Sobre todo, volvendo un pouco ao principio, nas bandas como a vos, os tempos moitas veces son relativos, é moi difícil tamén ter claro as cousas, sempre poden pasar cousiña, non? Pero publicabades o videoclip de Neno, que, por certo, dicirlle a xente que na descripción, levamos unha hora e pico de conversa, pero o vou dicir agora, na descripción van a estar as vosas redes sociales, as vosas plataformas, Spotify, YouTube e demais sitios onde escutar e disfrutar da vosa música. Ali poden ir a ver o videoclip, máis os outros videoclips que están publicados. Dicimos que isto era un pouco un fin de etapa, un pouco un punto de final ao feito todo agora. Que se vai vir agora? Que cousas están na vosa mente? Que temos que estar atentos? Que o que queredes ou pensades facer a partir de agora? Bueno, estamos traballando. Estamos traballando nun cambio... Bueno, un cambio no. En agregar... Ah, bueno, sí. Iso podes notar ou non? Sí, sí, claro. Por unha parte, estamos preparando un... Bueno, dilo, tío, si ya que empezaras, ¿no? Vale. Estamos preparando... No, diote. Veña. Estamos preparando... No, va, dilo, tío. Un formato acústico de puta madre. Sí. Ahora vamos a facer igual un par de... Con claras inspiracións dunha emisora de música que falamos antes. Pero levamos o rollo. O que vos dicía de xogar a que somos, non? Pues, Alex in Chains facía Unplugged. Facemos Unplugged. Sí. Bueno, básicamente temos un formato eléctrico que é moi potente, e queríamos engadir a nosa oferta como grupo en directo, por así decirlo, pois unha alternativa para outro tipo de salas, outro tipo de lugares, de concertos, etc. Outros públicos, incluso, que este formato acústico. Entón, estamos preparando, estamos adaptando un pouco cancións novas, tamén cancións que xa tocábamos, pero con ese novo aire máis acústico. E nada, vamos a empezar a darlle ahora a partir de... Bueno, ahora xa en marzo. Vamos a empezar. E ademais diso, en canto a lanzamentos, nestes próximos meses vamos a sacar pois novos singles, o que falábamos antes. Estamos agora co formato single e, bueno, este ano ainda van ver 3, 4, pode que 5 novos singles. Entón, bueno, pois animamos a xente que este atenta ás nosas redes, as nosas plataformas, Spotify, etc., para ver esas novedades todas. E máis sorpresas. E máis sorpresas. E máis sorpresas, porque vai haber tamén un cambio de iconografía. Ah, bueno. Iso está moi en fase alfa, pero bueno, vai haber un cambio de imaxe así un pouco... Quizás Mateo afeitas. No, iba a dicir, tío afeitarte non. Danme tolerías. Xa vos digo, fai uns anos tiña o pelo moi largo, rapeime o afeitado, e agora decidín ser calvo con melena, que é algo que levo querendo ser toda a vida, e estou intentando. Mentres tanto, levo gorro, pero en breves un rollo Santiago Segura, eu penso que, sí, nun ano así. Oye, por que non? Non moi como de San Costea, pero é algo que me gustaría. A ver, que conste que eu rapeime este Nadal por primeira vez na miña vida. O sea, eu sempre levei, non melena, pero bueno, pelo medio, incluso un pouco máis longo. Pero ano pasado tiñime de correrme o pelo. Está guapo, Está guapo. Está guapo. Está moi grunchi. Está guapo. E entón, agora nada, foi como, bueno, hai que cortar a raíz e agora estou pelado, pero... Pero crece o pelo bastante. Sí, bueno. Sí. En breves terei nova melena. Eu ata o decembro do 23, e durante 2 anos e pico, eu estaba rapado. Eu rapeime por unha aposta fai, eso, ano 2020 finais, no, finais do 21, perdón, estive durante 2 anos rapándome, porque rapeime porque eu sempre era xente que dicía, eu calvo, teño que ter unha cabeza horrible, asquerosa, vergonzosa, non quero verme nunca calvo. Fixen unha aposta, perdina por suerte, porque unha aposta de recaudar cartos e demais, afeiteime a cabeza, e no momento no que estaba no peruquero dixen, hostia, pois Daniel ainda che queda ben guapa a cabeza rapada. E quedeime durante 2 anos, ou a finais do 23,
tiña que operarme da garganta, que ao final non me operei, e tiña que afeitarme a barba, entón eu dixen, calvo e sen barba, non me quero ver, non me apetece, entón dixen, vou me deixar o pelo largo. Ao final non me operei, empezou a molar o pelo largo e aí estou, non sei a que punto, pero a idea é que Tes bo pelo, siga Sí. crecendo. Que nos tes? 34. Tes bo pelo, Teño amigos que desde os 20 están calvos, xa. Teño uns cuantos, teño uns cuantos Que nesa cosas eu tesitura. pensaba como a ti, E a min daba medo a forma de cabeza, tío. E logo de repente dixen, pois non está mal, non está mal. Perfecto. Sí. É que, joder, hostia, é un medo que a xente non entende e eu, de feito, durante os 2 anos aforraba, claro, eu pa barba teño os meus produtos, as miñas cousas, a cuido bastante, ora o pelo estou empezando a cuidar máis, e claro, eu daquelas me rapaba na casa, cando a primeira vez rapéme no barbero, a seguinte rapéme na casa, claro, aforraba unha de cartos que me cago na puta, porque non había problema, o sea, non tiña tanto pelo que lavar, nin tantas hostias, e agora digo, Sí, claro. joder, pois igual me rapo solo por cartos. É cómodo e barato. É moi cómodo, Sí, é moi bueno, cómodo. o ano pasado che digo, coa decoloración, logo que si champú especial, acondicionador especial, para o pelo decolorado, non sei que tal, e tamén non era hora. Con Mira. seria aprendes. Ves? Te estamos dicindo. Falache de música, falache de política, falache de estética. Falamos de fútbol, estética, que non se diga que esta conversa non está habendo moitos temas. E dentro dos moitos temas que estamos tendo xa encarando o final desta conversa, vamos a facer o cuestionario típico da Canle. Un cuestionario que, como sempre, explico. Eu este mes vou flojo, Non vai por o lado da revuelta, non vai por o lado. Vale, como dixes ao principio tal. No, Cartos xa sabes que non temos. no, digoche por qué. Aparte eu explico sempre con a explicación de por que fago estas preguntas, explico por que non uso as preguntas de la revuelta. Por dúas razóns moi básicas. Non vos vou a preguntar a bandas emerxentes, bandas que estás comezando, bandas que levan anos, pero que están loitando moito para poder ensinar a súa música, cantos cartos tedes, porque seguramente moitos me diredes, pois, neno, estamos en números rojos, pero en cantidades industriales, ou temos X cartos, pero temos 500 euros na conta. Co cal, non vou preguntar por eso, porque me parece un pouco falta de respeto preguntar por eso. E non vou preguntar polas relacións sexuais, non por nada, senón porque seguramente as vosas respostas, aínda que sexan moi malas, van ser mellores que a miña vida sexual. Entón eu non quero afundirme eu a mí mesmo, sabes? O sea, E pensa que os avións arreglanse e acaban chegando. A ver, tamén che digo, Non te preocupes. unha cosa é cantidad, outra cosa é calidad. tamén é certo. Eu sou baixista. Tamén é certo, a ver, eso é así. Pero, eu fago Quer preguntar, dicir, mellor un é mellor moi que bo, 5 malos. que 5 malos. Sí, Bueno. pero cando é mellor un xa non existe. Claro, é complicado. Pero as preguntas que teño son moi profundas, vale? Son preguntas moi profundas e que eu encarguei estudios psicolóxicos, vale? Porque estos son preguntas nas cales vamos a saber se Exeria, porque vos sois os representantes de Exeria, sodes psicópatas ou sodes xente normal. Vale. E son Cale a preguntas... voz. É algo dunha festa. Son varias preguntas. No, son varias preguntas e xa veredes por qué. E son Non me preguntas... refiro a que o vos, ser normal ou ser psicópata. No, eu aí non me meto. Eu vou dicir se sois Vale. psicópatas ou non. Depois a xente que Vale. valore o que prefire. Vale. Son preguntas que eu encarguei estudios a universidades como a Universidade de Corme, a Universidade de Carballo, a Universidade de Pontevedra e a Universidade de Ourense, entre outras cuantas universidades que eu encargueilles para que fixesen o estudio. Entón, primeira pregunta. Veñen moi ben por hora na que estamos agora mismo, ides cear, vale? Na casa, ahora mismo onde estades, ou na vosa casa particular, tedes única e exclusivamente leite e cereais, vale? Entón, a vosa opción de cea é cear esas cereais con leite ou baixar a un sitio que prepare a vosa comida favorita, pero é un sitio que está a media hora camiñando, que tes que ir baixo unha chuvia torrencial, unha comida que está feita nun sitio de dudosa calidade, é a vosa comida favorita, pero a higiene igual brilla pola súa ausencia, e para comela tes que volver baixo a chuvia a vosa casa. Que preferides desas dúas opcións? Home,
Eu, ainda que teño máis cosas na casa, Hai opción, o sea, non sei. xa ceno leite con cereais, así que... Claro. Eu pensei que me ibas a preguntar se botabas primeiro os cereais ou o leite. Pois, No, Contra, no. que prefires? Un tiro no pé ou que che den un masaque de puta madre e tal? Hombre, sí, o Sí, masaque. eu creo que prefiro os cereais. Sí, o leite. bueno, tamén, sí. Cereais mellor. Mellor que sufrimento. Vale. Risco de intoxicación. Segunda pregunta. Quedades para ensayar, quedades para calquera cousa. Dicías antes que vos non bebedes cerveza, pero, pois, tomades unhas pizzas, vale? Pides unhas pizzas, sobran uns anaquiños de pizza, ides de festa, ides por aí a un festival, alguna cousa, tomades se toman bebidas espirituosas ou non, pero volvedes de madrugada con fame. Sobrou pizza da noite anterior, comedes esa pizza como comida válida ou non? Mima, e que manjar? Sin respeto algún. Coñeces unha banda que se chama Bimbio? Sí. Vale. Eu son dos meus mellores amigos Jacobo, o baixista, fomos compañeros de piso durante uns anos. Por favor, se algunha vez os entrevistas, pregúntalles esta a cousa da pizza, vale? Bueno, é cuestión do alcalde, así que... Pero sempre son estas. Son estas. Bueno, pero nesta dille que vas da miña parte. Sí, a pizza fría é un manjar. Sí, Aí sí, va a seguinte pregunta. Fría Vale. ou quente? Claro, quente. Home quente, sí. Ahora, fría é como a tortilla. Fría está de puta madre, Claro. está de madre. Pero vos chegades de festa, quentades a pizza... No. Ah, no. Claro. No. Unha cousa é nacer con 7 meses, outra cousa é ser un puto loco. Pensei que preguntabas se preferíamos a pizza recién feita. No, quente. no momento de chegar a A esas horas... neveira, bueno. Non, o mellor da nevera non. Ti colles a sartén, pola o lume da sartén, pos o cacho de pizza e pos nunha esquiniña un poquinho de agua, vale? Cando a sartén xa está quente. Tápalo e con ese vapor faise bastante guai e tostas un poquinho por abaixo. Microondas nunca. Aí estamos. Microondas nunca. Ahora, a técnica da sartén e do lume depende do borracho que estés. Se é un peligro, no. Eu son demasiado vago para iso. Eu collo directamente da caixa ou iso, ainda que estea na neveira, de que agardase na neveira. Se la nevera hai que poñer a caixa encima do arreado. Dame igual, no, eu son demasiado impaciente. A ver, hai xente que non irónicamente valora como positivo quentala nun microondas. O sea que... No, ata ahora ou polo menos non coñezo a técnica adecuada. Eu creo é que non hai técnica adecuada. A min dixeronme unha historia de poñer agua como na sartén, pero no microondas, no. Sí, pero o da sartén ten lógica, teño probado, que de puta madre, porque Sí, aí sí. Resucita bastante. Do microondas, eu penso que xente que bueno, que pois xente moi fascista. Pois é probable, é moi probable. A mí o microondas é útil de un funcionamento satisfactorio para algúns alimentos moi contados. O sea, non me gusta nada certas cousas recalentadas do microondas. Digo, por exemplo, tortilla, prefiro tomarla fría que recalentada no microondas. Se da nevera, non. Eu sí. Se é de ambiente, sí. Vale. Se é ambiente do sitio nese no que hai que conducir media hora baixo a chuvia e lle escupen e tal, aí a tortilla non a comas. Aí non. Ni fría ni quente. Pero na casa sí. Xa digo, cando teño fame son impaciente, vollerme a... Se a quen de obedes, que nos podes comparar físicamente, este tío come muitísimo máis que a min dun modo loco, pero unha puta locura. Pois, mira, non me vas a dar a tortilla. E a última pregunta deste cuestionario psicolóxico que non ten sentido, pero que ten moito sentido, tortilla de patacas. Con cebola ou sin cebola? Con. A min con. Ainda que a mí me gusta feito, pero... Gustaste sin patatas, pero... Sí, claro. Ata a tortilla francesa. Pero nesta pregunta, o sea, con cebola sempre, pero non son nazi de decir... Non, eu tampouco. Eu son con cebolista... A mí gustame con cebola. Mira, eu estudei bioloxía en o Cubi, na cafetería do Cubi de bioloxía, todos os días facían 4 ou 5 tortillas bastante grandes. E probablemente na facultad que mellor se come. Sí. Muy probable. Pero facían tortilla normal, non sei se con cebola, pero logo facían tortilla de champiñóns, tortilla de tomate, tortilla de pimento. Para arriba, para adiante, todo. Estaba...
Sí, el colgaba a clase para ir a Para comer a Claro. tortilla. Me parece lógico e entendible. Se chapoñen ali, será por algo. E agora, tortilla, pero mazacote desta tortilla que podes facer unha casa ladrillo ou estilo Betanzos? Xa como vendes... Claro, moito cuidado, porque non nos tiremos no seu punto. O sea, últimamente miro moito en redes a xente bebendo tortilla. Non fagades iso porque non é seguro, vale? Salmonelosis. Tampouco está rico. Bueno, Entón, ahora conto unha cousa, no, o sea, entón a min gustame, eu que son un experto facedor de tortillas. Pregúntalle a Jacobo de Bimbio tamén por as tortillas, que tamén te manste. Que a fai moito mellor. O Jacobo fai moi boa por tortilla. Que quede por fora cuajadiña, pero por dentro líquida. Sí, claro. Pero que sexa unha unidade, que podes contar as tortillas que hai aí. Que non sexa unha sopa. Claro, eu se teño que escoller entre sopa e mazacote, prefiro mazacote. Mentras sexa... Sí, Bueno, Ui, tamén, pero mentras bueno. sexa caseira, entre sopa e mazacote, prefiro mazacote. E ademais, con mazacote faz un bocadillo de puta madre, que non se che cae por nada. Bueno, é que pero non é unha cosa nin outra. Se pode ser Claro, claro. perfecta. Sí, sí. Se pode ser perfecta. eu como experto ahora falamos de moitas cousas, ahora vamos a falar de bioloxía, vamos a falar de comida, vamos a falar de enfermidades. Decías ti que non é seguro comer unha tortilla que este moi... que sea piscina, non? Que non é moi seguro. Que non sexa tortilla. Sí. Eu digo unha cousa. Ya construída. Eu comín tortilla nun bar que era mazacote durante varios días e eu acabei ingresado nun hospital con salmonelosis por culpa desa tortilla. O cal, foi maravilloso porque daquela época perdín 20 kilos. Foi unha cousa... casi estive a punto de morrer, e isto non é irónico, estive a punto de morrer, pero perdín 20 kilos. Foi como... Meu ben, pero é que claro, tiveches que camiñar media hora durante a chuvia para chegar Pois- ali, higiene de puta mierda, volver a casa cagándote. Aí claro, sabes por qué acabaches mal. porque fago esa O pregunta. mazacote Claro. non garantiza seguridade, Claro. vale? Sí, Pero é máis cerca. Pois mira, teño que dicirvos que en vista das vosas respuestas sodes un 5% psicópatas. solo. Solo. Bueno, Non sei se estás decepcionado, pero... Con estas universidades, mira, Por- como se fosen inventadas. por preferencia tortilla mazacote. Para mazacote, efectivamente. Aí está. Porque o resto son preguntas, son respostas totalmente lógicas. Hombre, pero realmente quen carallo prefire ir camiñando baixo a chuvia media hora para ir a... Hai xente que pasou por aquí por a Canle. Ao final da tempada vou facer un vídeo falando dos psicópatas. Hai xente que dixo que prefería eso porque... Porque intolerante a lactosa. No, Se me porque... dis algo, pero claro, pero que o pintas moi mal. Se me dis, farías unha viaxe por algo que se flipa? Digo, sí. Pero claro, se a viaxe Claro, pero- é unha locura e o sitio é insalubre, Claro, se me dices que despois desa media hora de chuvia hai un kebab de puta madre. no, claro, no, pero nos facíamos unha vez a semana fai tempo, non é unha peregrinaxe da hostia, pero íbamos de Ponteareas a Ourense solo por un restaurante. Íbamos toda a semana. Que guai. Eu teño feito, hai noites que teño feito unha distancia a Claro, conseguir o que quero. pero nese caso a pregunta é sinxela, porque se che digo eso, todo o mundo vai preferir eso. Entón non pode Bueno, ser. no, porque No, mellor dache pereza camiñar media hora baixo a Claro. chuvia. Mellor non compensa. Pero se Pero pos se cando complicado... chegas ao sitio é o non vou dicir bares de Ponteareas. Se sodes de Ponteareas sabedes sacarme do sitio. Claro, sí, que teñen ali unha pata de xamón do ano 46. Claro, se chego ali e miro iso ao lado da foto de Franco e dun váter. Teñen un váter, tío. Por que teñen un váter? Non entendo nada. Perdón, Claro, hostia. un váter, o sea, hai un local en Ponteareas moi chulo. Que recomendo. Hostia, que guapo. Isto non estaba preparado, sairá na cámara. Aí está. Non Un sabe. poquinho máis. Un bicho. Aí está. Bueno, sempre que salen animales nesta canle, nestas entrevistas, son as mellores, así que xa está Pois mira, demostrado, apareceu espontáneo, xa está demostrado que vai a ser. Rapaces, non vos quero quitar moito máis tempo, e realmente poderíamos estar moitas máis horas, poderíamos estar moito máis tempo falando de vos, falando da música, falando de
de comida, falando de calvicie, falando de barbas, falando de... Pouco falamos de comida porque podíamos falar. Sí, é verdade. Algo máis que queiras añadir de comida? Algunha receta que queirades compartir? Que vas ter hoxe? Pois eu voume facer unha pizza, casualmente. De que? Describe. É unha pizza de 5 queixos dun supermercado que non vou a nomear, pero que está bastante interesante, porque ten bastante queixo azul e me flipa. A mí tamén. Podo identificar. Voulle botar chourizo por riba, Claro, moito, tunela. moito picante por riba tamén, e máis queixo para tapar ese chourizo, e esa vai ser a miña cena. Joder. E é probable que deixe trozos para despois de sair un pouco dun concerto que vou a ir. Co cal, No. Pero van a meter na nevera ou deixalo a temperatura ambiente? temperatura ambiente. E cando chegues para que hacer? Sí, soy gilipollas o que pasa? Sí, soy gilipollas, pero non Non vou sei, quitar. pregunto. Claro, No, verdad no, que no. Joder. Nin Nin co sartén, nin truco na hostias. sartén? Nin sartén, nin hostias. No. Joder. Fría. así está. Fría. Pues Bueno, non podía ser todo bo. Está ben. Bueno, Bien. eu non sei ainda que vocear, así que nada. Unha última pregunta xa para rematar. Que recomendación musical faríades que temos que escoitar sí ou sí, aparte de, lóxicamente, a Exeria? Pois bueno, eu recomendo vos a Bimbio. O sea, eu a Pero ahora ti di outra. Joder. Non só porque se san colegas, senón porque teñen unha proposta, se coñecedes a Son da Rúa, pois eles son nosos Son da Rúa xunto a integrantes de Gravesen, por exemplo, pois fan unha proposta de empezaron como rap metal e agora xa se van hacia outras movidiñas. E teñen un directo brutal, de verdade. Levan pouco, ainda están agora sacando o seu primeiro videoclip fai moi poquinho, onde saen tocando como ten que ser. No, pero está guapísimo, a parte da que saen tocando está guapísimo. Bueno, recomendo moito, porque a verdade é que tamén mola a quen ainda lle queda trayectoria, está claro que a van ter, empezar con eles. Sabes? Sempre mola empezar cunha banda cando ainda están arrancando. Nada, Bimbio, rapaces, escuitade. Sí. Non sei, vou a decir Bimbio. Vale, está nun emerxente, pero bala, increíble. Guapísima. Guapísimo. Se pode escuitalas as veces que faga falta en directo, iso é brutal. Mano de Piedra, tamén tocamos con eles unhas cantas veces. Sonidazo en directo. Non sei, tío, podeme botar aquí un rato. Esas tres. Bien. Sí, iba a igual recomendar algunha máis de alguna outra de Toxo, así, por darlle... Bueno, sí, estamos nunha productora. É verdad que non falamos nada da xente de Toxo, a quenes eu quero moitísimo, que son xente moi boa, xente moi amable, e sempre que os vexo, a verdade é que eu síntome moi ben tratado por eles, e non falamos de Toxo Verde, cuidado que guai esa peña tamén. Sí, que nos puxemos coas tortillas e as cousas, pero sí, sería conveniente tamén iso. A súa productora que Toxo Verde. Sí, por tamén, exemplo, a Couda, que é un grupo que entrou hai pouco a traballar con eles tamén, pues, por exemplo. como se chama a que era cantante de Trapos Sucios? Está moi guapa tamén. Non me acordo. Esperade, estamos consultando. Tamén, creo que empezaron fai pouco. Trapos Sucios soavos esa banda. Trapos Sucios, sí. Vale, pois o cantante ten agora outra banda que se chama... Non é esa. Tampouco. No. Guai, que estou intentando pensar agora mismo, me estás pillando tamén. Joder. É isto. De Leiva. Buah, espérate. Hostia, espérate. Buah, espérate. O sea, claro, son gilipollas. O sea, Tocan esa banda. Son absolutamente gilipollas porque se non é a conversa anterior a vosa, é dúas anteriores a vosa, vale, porque o que vos decía antes de empezar a gravar, que depende, non sei que día exactamente vai ser isto, vai ser unha conversa con Deleiva, vale? O sea... Vale, moi guapos tamén. Nese concerto onde potei a primeira vez que toquei, enfrentámonos a eles, de feito.
O sea, que gilipollas son. Dicir trapos sucios Bueno. eu pensando, vale, sei que son trapos sucios. Efectivamente, son gilipollas. É a fame, non pasa nada. Sí, a verdade Pois que un pouco de tamén, fome ten. Peña Majísima, sonon moi guai. Sí, sacaron ahora un disco tamén moi curiosiño, a verdade que sona moi ben e guai. E en xeral, todo o que ten que ver con Toxo Verde están facendo unhas apostas que me parecen moi boas, máis allá de que eu os coñezo e demais, non? Que isto non é peloteo, sino que están apostando por bandas como a vos, por de Leiva, que sí que é verdad que levan tamén un tempiño, pero que agora é cando empezan xa máis un pouco máis en serio, que sea o disco, a Couga que pintan moi guai, non os vi en directo, pero me flipa a Gabri e o resto de componentes o seu sonido e sacaron agora unha canción con Uno que é moi guapo a combinación. E joder, mola que exista, non, aquí en Galicia xente como Toxo Verde que vos axude máis menos, non, pero que intenten aportar un pouco a dicir, oye, bandas, xente, vamos a intentar camiñar xuntos e crear esta comunidade e axudarvos para que dentro do complicado que é facerse un oquiño na música que sexa menos complicado. Si, nos está creando un ecosistema moi guai, están facendo moi ben. A verdad que agradecese e bueno, cada vez somos máis, o sea que joder. Co cal, parece que algo Preguntaron funciona. cada día la emoción. Algo farán ben. Algo falan ben. Ao final, oye, Ah. é difícil tamén embarcarse con alguén, non? Supoño que pa vos non vamos a tampouco falar das negociacións, nin de como se falou, nin nada, non? Pero embarcarse con alguén que traballe con vos, falamos antes de amistad, e neste caso, pois, ten que haber algo que digades, o resto de bandas te digan, vale, pois nos vamos a meter con esta xente porque nos gusta a súa filosofía, como plantean, como queren facer cousas, e estamos no mismo barco, que ao final é un pouco importante. Sí, a ver, o primeiro que... En plan, o primeiro contacto sempre coas persoas que están detrás. Entón, aí xa... Bueno, supoño que hai un pouco diso, non? De que primeiro haxa un primeiro... Joder, dixen 3 veces primeiro. Que primeiro haxa ese feeling, non? Sí. De, bueno, de entendemento, e a partir de aí xa que se estenda ao laboral, por así decirlo, non? Sí, é que a nivel persoal levámonos moi ben. Entón, desde o principio nos apoian, veñen os directos, axudan o que fai falta, está moi guai, tes aí un apoio que non é solo sobre o papel, senón que está aí diante, podes ver a cara, sabes? E iso é a hostia, a verdade que estamos moi contentos. Pois, mira, que falades un día a ver se animan a vir por aquí e falar tamén da súa parte no mundo Coméntolles da ahora, industria. colgar. Porque, Sí, joder, seguro. porque igual pode estar guapo que veñan un día por aquí e falen desa É parte que me tamén, parece moi boa idea, de feito. Sí, a verdade que sí. que nos expliquen e que entendamos tanto o público e outras bandas que podan ver isto que digan, hostia, pois o que fan eles ou o que fan xente como eles, non? Outra xente de outras produtoras de outras empresas que fagan un pouco o mismo, que se entenda o que hai, que poucas veces tamén se valora e hostia, pois mira, ves? Acabo de caer eu agora mismo. Teño que lanzarles tamén a caña aí a ver se queren Sería ver. educa e diviértete. Crea relacións laborais, enséñache de comida, dache opcións, preocúpase por ti, pregúntache que vas comer, que máis podemos facer? Podemos facer música. Sí. Mira, que maravilla de conversa e que maravilla de xente sodes vos, que maravilla de grupos sodes vos, música publicada que, como digo, na descripción vai estar todo o que tes publicado todo agora, especial atención a este videoclip de Neno que é o último que tedes, que a xente que vai a ver o que fixéchedes, que este atento todo o mundo a eses conceptos un pouco máis, ou esa versión un pouco máis acústica que estás preparando, esas novas músicas que van ir salindo, a esas datas que vayades tendo e que vayamos coñecendo, que oxalá sexan moitas e cada vez máis que estés por aí, e a vos, en nome de todo o grupo, lóxicamente, gracias por ter vido por aquí, por ter aguantado esta conversa tan cortiña e tan rapidiña que fixemos. A mí non foi, desde logo. Eu pasei moi ben e tamén quero te agradecer porque o sea, eres a hostia, tío. O sea, sí, foi moi divertido. Moi guai. E xa que estamos, como vai vir nova música, como van vir novas cousiñas, máis adiante, en outro momento, que non pase moito tempo, pero máis adiante, estades convidados a vir por aquí a presentar o que queirades ou
facemos unha conversa sen falar de música e falamos de calquera cousa. O sea, hoxe falamos de música. A veces Un hai quen pouco. dirá pouco, pois menos todavía e falamos de outras cousas. Perfecto. Eu firmo. Vale. E A mí que me den así un sitio para... Sobre todo, a Miguel tamén, eu creo que a él lle encanta, que es unha oportunidade de falar. Sí, sí, gusta moito falar, non sei se nota. Se a próxima vez podo ter aquí algo para beber, mellor, estaría de puta madre. mellor. Algo para Pero, picar. pero eso xa, sería xa tamén. está fora do Dalle alcance moito de... dinamismo. Está fora do alcance de David. Sí, eso é verdad que sí. Pero xa la próxima, ¿De quién estaría? Vale. o xa la próxima vez que se pode ser en persona, os levo. Vale. Me encargo, se a próxima vez se pode facer en persona porque nos dá a posibilidade económica e temporal a todos de xuntarnos nun sitio, tranquilo que me encargo eu de levar algo de comer, así unhas tortillitas, sopa e ¿cómo? tortilla, sopa e tortilla, Sopa no. sopa e tortilla e pizzas quentadas no microondas. E vou levar eso de cate. Bueno, sabes que? Cos que estés aquí diante, ímolas comer igual. Sí, hombre. Ya está. Non as vamos a deixar. Tirarse non se vai a tirar Non nada. se van a tirar. Tranquilo, que eu son ecologista e non tiro nada da comida. Pois, dito queda, a xente que este atenta a próximas conversas, que xente, se vienen charlitas moi guapas en esta segunda parte de temporada aquí rematando neste 2025, como digo, dadelle cariño ás súas redes, dadelle cariño a todo o que fagan, vémonos próximamente e a todos os que viron a conversa e a vos, graciñas por ter estado aquí. Gracias, Oña. Gracias xente. todo o mundo aquí ao Rincón de Daniel, que é moi divertido. Hasta a próxima, gracias, Daniel.